día. Bo día, grazas aos madrugadores e madrugadoras que estades xa aquí desta hora e tamén aos que se incorporarán, lóxicamente, ao longo da xornada de hoxe a metade de mañá e aos que nos seguen a través de internet. E a mí gustame tamén saudar aos que nos seguirán, porque o feito de que todas estas intervencións queden gravadas e subidas, aparte de ser emitidas en directo, pois fai que logo teñamos visitantes que hoxe ni siquiera sospeitamos quen son. Ben, a xornada de hoxe, que tedes todos o folleto sobre a cuestión enerxética en Galicia entre economía, territorio e sociedade, é unha xornada que non por acaso se inicia no día de hoxe, que é o Día Mundial do Medio Ambiente, non? Que celebramos. Bueno, eu decía, cando pensaba na celebración, pensaba, bueno, vou mirar cantas acepcións ten no dicionario a palabra celebrar, a ver se hai algunha que non implique satisfacción, porque realmente o medio ambiente acostuma a ser máis motivo de preocupación que de satisfacción, non? Estamos preocupados a varias bandas, lóxicamente, non? É dicir, estamos preocupados pola degradación do medio natural, pola desertificación, que é un dos temas que neste ano a ONU puxo sobre a mesa nesta celebración, polo cambio do clima e as consecuencias que cal é a situación real do clima e cales son as consecuencias que isto está tendo, que polo que vin nas notas de prensa é o tema da conferencia de Antonio Guterres hoxe, precisamente, non? Tamén, ou polas consecuencias que isto pode ter sobre a diversidade biolóxica, sobre a alimentación, sobre os recursos, etc. Non? Que preocupados a moitas bandas que, ao fin e ao cabo, son sempre a mesma banda. A banda de que isto se acaba. E estes son temas que a nós, como Consello da Cultura Galega, nos teñen preocupados en varias ocasións. Non é algo que poñamos este ano, nin nesta celebración en concreto, senón que xa desde hai moito tempo vimos falando do bo uso e mal uso do mar, do consumo e sostibilidade, de temas que teñen relación con todo isto do que estamos a falar. Mesmo na propia celebración do 40 aniversario do Consello da Cultura, con aquel foro Pensar o Mundo desde Galicia, había un foro coordinado por María que era realmente, cales son os límites do planeta, e como iso temos que velo desde Galicia e pensar, non somente que podemos achegar nós con unha visión propia, senón tamén pensar cales son as vías de solución que desde Galicia podemos dar ou que tipo de alertas hai que lanzar sobre a nosa propia poboación, non somente sobre os gobernantes, para que cada un poña da súa man a cuota que ten que poñer para que isto non siga no proceso de degradación que faga insostible, que nos leve a un camiño que non teña volta atrás. Por iso tamén, a xornada de hoxe se inscribe dentro diso, non? Inscríbese, ademais, dunha maneira, non digo que peculiar, pero sí con unha amplitude que tamén mostra a importancia que para nos ten, porque cando no ano pasado empezamos a lanzar, desde as distintas instancias do Consello, cales eran os temas que nos debían preocupar para facer a programación do ano 24, desde distintas instancias apareceu este tema en concreto, o problema das enerxías, o problema como nos temos que asumir como Galicia a transición enerxética, cales son os problemas con que nos enfrontamos, incluso cales son os problemas que poden sobrevir como consecuencia de que a transición enerxética non se faga das condicións debidas, porque ninguén cuestiona que temos que ir a unha sostibilidade, a unhas enerxías renovables, etc., pero non a calquera custo, non de calquera maneira. Hai maneiras de facelo que son asumibles e hai maneiras de facelos que nós como galegos non podemos asumir de ninguna maneira. Entón, ese tema, desde
distintas perspectivas, parecía que era como un tema que urxía desde distintas instancias do Consello e decidimos crear unha comisión organizadora que aunase sobre todo as tres perspectivas principais que serían unha desde o pensamento, outra desde a ciencia e a tecnoloxía e outra desde o patrimonio. E elas tres representan esta comisión, pero creo que vai falar Teresa en nome de todas, non? Adiante. Moi ben, bo día a todos. Eu empezaría por retomar o que sinalou a presidenta en último lugar, que é o feito de que esta é unha actividade colaborativa das tres seccións e na que participan representantes ou persoas de distintos ámbitos do coñecemento, non? E que isto vai un pouco en contra dunha tendencia xeral a sectorizar os problemas, non? E a que cada un se limite a moverse no ámbito da súa área de coñecemento, da súa actividade profesional e non se facilita, en xeral, este intercambio de perspectivas, non? No programa se citan, na introducción do programa se citan tres palabras que eu creo que explican un pouco o sentido desta xornada, que son a de facilitar, reflexión e serena, non? E na situación na que estamos, onde as actividades, a implantación das actividades sobre as que vamos a tratar hoxe están creando unha forte controversia social, non? Desde a sociedade se están poñendo en cuestión a maneira na que se están a executar todas esas ou ese cambio enerxético ou a implantación desas instalacións, un pouco reflexionar sobre como se está producindo ese conflito e como se debe dirixir hacia o camiño de acordo e de buscar un entendemento e solucións que cumplan todas ou a maior parte dos requisitos que deberían atender. Está moito no papel que o Consello da Cultura Galega lle corresponde, non? As actuacións de implantación de enerxías renovables todos temos claro que son demandadas pola crise enerxética e polo noso modelo económico. Imos falar do esgotamento dos combustibles fósiles, do cambio climático, todos somos conscientes diso e da necesidade de un cambio do modelo enerxético. Nese contexto é importante preguntarse que papel deben ter nesa transición enerxética as comunidades, a sociedade, que si se deben limitar a ser afectados pola situación enerxética e polas solucións que se están plantexando ou elaborando, ou si tamén deben ser asentes e deben ter parte nas decisións tanto relativas ao modelo como á súa execución sobre o territorio. Eu sintetizaría isto no sentido de que debemos pensar desde o global, que é onde se sitúa a cuestión enerxética e o problema enerxético, pero tamén temos que pensar e reflexionar desde o local, porque dende o local é dende onde é importante quen somos, quen queremos ser, a nosa identidade, o territorio que habitamos, e pensar desde o local require coñecer, comprender, analizar e despois propoñer. E moitas veces estamos actuando desde o primeiro. É necesario analizar, coñecer o territorio, as súas posibilidades de transformación, a capacidade de acoller novos usos, a realidade social do territorio sobre o que se vai actuar. Quería sinalar tamén, como tamén fixo a presidenta, que traballar nestes temas, nesta liña, é algo que se ven facendo no Consello dende hai tempo, dende a sección de Patrimonio e Bens Culturais, na liña dos informes que se están elaborando, sempre se atende a esta consideración global do territorio como soporte de valores culturais
e destacar dous foros nos que estes temas se trataron. Un é o Foro Patrimonio e Sociedade, que se desenvolveu a partir do ano 2019, onde había unha mesa específica de patrimonio, políticas públicas e normativa legal, no que se trataron todos estes temas, e o foro, ao que tamén se referiu a presidenta, Pensar o mundo dende Galicia, onde se tratou o tema que ela xa comentou dos límites planetarios, unha ollada socioeconómica de Galicia, pero tamén o tema territorio, patrimonio e identidade, que tamén ten e garda moita relación co que hoxe imos falar aquí. E, bueno, por min nada máis, grazas foi moi agradable a colaboración entre as tres seccións, foi moi productiva no deseño desta xornada e espero que a proposta que elaboramos entre todas sexa do interese de ustedes. Gustaríame comentar que non está aquí agora presente, pero está de camiño, Rebeca Branco Rotea, que foi hasta aí nada a coordinadora da sección de Patrimonio e Bens Culturais e colaborou e participou tamén no deseño desta xornada. E nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Ben, pois entón, damos inicio ao programa, chamamos á mesa pois a quen? A Rosa Regueiro. Eu xa me quedo. Ti xa te quedas? E non chamamos a ninguén máis? Nada máis. Benvidas e benvidos ás persoas presentes, ás asistentes. Moitas grazas ao Consello por coordinar e programar esta actividade que foi proposta, como xa se dixo antes, polas tres seccións comentadas de Pensamento, Ciencia e Patrimonio. A cuestión enerxética, e perdade se vou ler para ir un pouco máis rápido, é sen dúbida unha cuestión urxente porque cada vez é máis evidente que as cantidades inxentes de enerxía que require o modelo globalizado o modelo globalizado no que estamos instalados pois son insuficientes, non existen, digamos, en cantidades ilimitadas. Temos postas as nosas esperanzas moitas veces en distintas solucións tecnolóxicas que non obstante non terminan de callar por diferentes razóns ou que son contestadas polos custos adicionais que aparellan. Quizáis, e isto é unha hipótese, porque o que está realmente en crise é o modelo social e económico subxacente. Nesta primeira xornada, queremos ou trataremos de situar a cuestión da crise enerxética de xeito xeral para que nas seguintes sesións os dous
a sesión de hoxe pola tarde e a de mañán pola mañán, podamos abordar os aspectos ambientais, sociais e económicos en chave galega. Teríanos gustado contar coa industria que porque razóns de axenda fundamentalmente tivo que rexeitar o noso convite. As cuestións a debate son numerosas, xa que nos movemos entre a necesidade do cambio, como moi ben comentou Teresa, e a controversia pola dirección que debe tomar ese cambio nestas cuestións. Así, agora mesmo, e a traveso dos nosos invitados, de Rosa Regueiro e de Xavier Lavandeira, que falará a continuación, poderemos reflexionar sobre a situación actual, as súas causas, cales son as solucións que existen, tanto polo lado da produción como do consumo, ou tamén podemos pensar en que outras crises van aparelladas con esta da que estamos a falar, a enerxética. É para min un placer presentar a Rosa María Regueiro, profesora titular de Economía Aplicada, polo tanto compañeira na Universidade de Santiago de Compostela, ela doutora en Economía Aplicada e Maxíster en Economía Sectorial Internacional, pola USC tamén. O seu labor investigador, divulgativo e de transferencia céntrase no campo da economía da enerxía, especialmente da enerxía eólica, así como das implicacións socioeconómicas e ambientais da transición enerxética. Por lo tanto, completamente ha caído o seu campo de estudo a reflexión que nos queremos traer aquí. No campo da investigación forma parte do grupo de Bioeconomía, Economía Ecolóxica e Recursos Naturais da Universidade de Santiago. Foi investigadora principal de proxectos internacionais nas convocatorias Horizon 2020 e Programa Prometeo, así como membro de equipos de investigación no desenvolvemento de proxectos en convocatorias nacionais e autonómicas. Sempre todo elo vencellado co ámbito da xestión dos recursos naturais, o seu impacto, entre outros. Lidera tamén contratos de asesoramento con institucións públicas dirixidos fundamentalmente á mellora de eficiencia enerxética e á loita contra a pobreza enerxética. É autora ou coautora de libros como O negocio eólico, A propiedade do vento galego ou, máis recentemente, Tecnoloxía e sustentabilidade da enerxía eólica, preguntas e respostas, da que é coeditora. Ten escrito máis de 25 artigos publicados en revistas científicas de máximo impacto e é membro activo da Asociación de Economía Crítica de España, que celebra o seu congreso esta semana? A semana que ven. A semana que ven, e polo tanto lle agradecemos que no medio de todo este jaleo, todo este traballo, se achegue a pensar con nos un poquinho. E nada máis, moitísimas grazas, Rosa, por vires e te bo auditorio. Bo día. Moitas grazas, Ana. Para min é María un placer estar aquí e fago extensivo agradecemento ao resto de persoas do Consello da Cultura Galega que tiveron a ver terme hoxe aquí. Vou a tomar prestadas unhas palabras das dúas mulleres que me precederon na palabra, na presentación, cando a presidenta do Consello facía referencia aos límites e cando Teresa facía referencia ao impacto sobre o territorio, sobre as comunidades locais. Van a ser dous elementos clave a hora de entender como é a crise enerxética actual, que non ten nada que ver ca crise enerxética, digamos, tradicional, da que puido haber no 1973, pero que en este momento xa máis ben ten tintes do que nós denominamos crise ecosocial, que xa ese nome une ecoloxía, economía e, sobre todo, sociedade. Nunha hora é absolutamente imposible poder sintetizar o que eu consideraría relevante para Galicia desde a perspectiva enerxética, pero vou a tratar de soltar unha serie de pinceladas, sempre unindo as disciplinas da economía da enerxía, a economía ecolóxica e a economía dos recursos naturais ou bioeconomía. Bueno, como lles estaba a dicir, na actualidade estamos en crise enerxética.
digamos que a crise enerxética que empezou no ano 2022, que como todos recordamos, unha vez que estábamos máis ou menos salindo da pandemia COVID, estaba vinculada ca guerra de Rusia e Ucrania, bueno, pois esa crise é unha crise que sí que ten, no fondo, unha coincidencia co que antes les decía dunha crise enerxética tradicional, como puido ser a de 1973, que foi unha crise enerxética fundamentalmente de mercado, desaxuste entre oferta e demanda, casi centrada no petróleo, e un arreglo, digamos, a través dos precios. Neste momento, a crise enerxética que temos é multifactorial. Supera ese desaxuste de mercado. E, polo tanto, aí temos que ter en conta factores físicos, que é onde están os límites, eses límites do planeta, eses límites dos recursos, que despois falaremos deles. Hai límites e hai factores socioeconómicos, tamén técnicos e tamén ambientais. Pero non son solamente exclusivos os ambientais, como moitas veces se di, nin son solamente exclusivos os enerxéticos. E isto ten moito que ver con que o modelo enerxético é un modelo que funcionou e funciona moi ben para o sistema económico que acompaña, como decía antes, dunha forma moi acertada Ana. Isto ten que ver ca globalización, pero a globalización moitas veces deixa de lado os intereses e o apoio ao territorio local, no ámbito local. Entonces, aquí hai que ter en conta eses límites que marca a biosfera. Sin querer facer publicidade a ningunha marca, non temos máis planeta que este, pero sí sabemos que hai recursos, sean enerxéticos ou non, que teñen límites e afectan moito no sistema enerxético. Tanto que falemos de fósiles, como despois es vou a indicar cando falamos tamén das renovables. Os límites están aquí para todos. A cuestión é ver como nos adaptamos frente a esos límites. Unha cuestión importante relativa a esta, digamos, nova cuestión enerxética, nova crise enerxética e a pobreza enerxética. Tamén falaremos desto. A pobreza enerxética non é unha problemática que nacera agora en España e en Galicia. Hai moitos anos que existe, pero non hai tantos anos que se empezaron a poñer medidas. E o resultado destas medidas difire moito entre países, incluso entre comunidades autónomas. Bueno, pois aquí tamén temos unha cuestión sobre a que temos que actuar. E outro elemento importante que xo citei antes son as tensións xeopolíticas estratégicas. Se hai unha tensión entre Rusia e Ucrania, se hai unha guerra que poida afectar o entorno dos países árabes, se hai calquer conflicto bélico que poida dificultar, por exemplo, o tránsito no Estreito de Hormuz, isto vai a ter implicacións a nivel enerxético e vai ter implicacións, ao final, seguramente, na nosa factura enerxética. Ben, como eu dicía, si houve cambios, estamos nun período de transición enerxética, estamos nun período de descarbonización, houve cambios, pero seguimos prácticamente igual. Por que? Bueno, porque o consumo de enerxía primaria, hasta os últimos datos actualizados pechados, que son do ano 2021, sigue centrando o interese, sigue centrando a forza no que son as fontes enerxéticas fósiles. Variou a proporción, e sí, hai unha presencia máis destacada das renovables, pero como veremos despois, as renovables teñen unha función estrictamente complementaria na produción de electricidade. Este é un dato importante. E, ademais, a enerxía primaria é a enerxía que vamos a dispor para transformar e despois utilizar ou ter a enerxía secundaria. A electricidade é unha enerxía secundaria. Pero o petróleo, o gas natural, é unha enerxía primaria que despois se queimará ou se transformará pola tecnoloxía que sea para obter esa enerxía secundaria. Claro, os recursos fósiles teñen unha ventaxa moi clara frente ás renovables, e é que teñen unha taxa de retorno enerxético altísima. Que quere dicir? Quere dicir que cun pouco uso deses recursos, cunha pouca cantidade, obtemos a cambio unha relación de enerxía que proporcionan moi alta. E iso, claro, ten un interese no marco do desenvolvemento económico fundamental. Neste gráfico estamos arriba de todo, onde está esa frecha nun cadro vermello. É dicir, a base do carbón a nivel mundial, centrada fundamentalmente o seu consumo en China,
o petróleo tamén, pois, por exemplo, no sector dos transportes, da petroquímica, o gas natural, e despois, aí, nesa parte superior, é onde están as renovables. Obviamente vemos que a súa participación foi aumentando, pero non é unha participación que vaya a sustituir de hoxe para mañán, digamos, a contribución fósil. Non vai a ser así, porque o sistema non está diseñado para que sea así, e cando menos, de forma inmediata, menos. Non pode ser. Xa adiantei, ten unha diversidade de aplicación, claro. Temos desde a industria, o sector petroquímico moi importante, o sector doméstico, o transporte. De momento, o transporte de mercadorías non o podemos imaginar con fontes renovables. Utilízase, pois, con grandes convois, con grandes camións que utilizan recursos fósiles. E aquí temos que identificar, por un lado, están as fontes fósiles puras, como pode ser o petróleo, o carbón e o gas natural, e está o uranio, que é fósil, pero realmente química. Está dentro do mesmo grupo, pero sempre nos gusta facer esta matización. Neste gráfico, quixen recoller para un horizonte que está aí á volta da esquina, 2030, como sería a demanda de petróleo por escenario. E aquí hai 3 escenarios. O escenario STEPS, que sería o escenario actual no que estamos, cas medidas que teñen aprobadas os distintos gobernos. O escenario APS, donde se aplicarían determinadas medidas paliativas para reducir as emisións. E o escenario NZE, que é o óptimo, que é de emisións cero netas de carbono. Claro, en función de que escenario se aplique, e en que sector a demanda pode ser máis ou menos. Por exemplo, se miramos no transporte, se seguimos como estamos, vemos que a demanda de petróleo vai ser moito máis intensa que se vamos a un entorno de emisións netas cero. Por qué? Porque aí potenciaríase o que é o uso de transporte electrificado ou con outras tecnoloxías mixtas, como pode ser a través do hidróxeno ou de outro tipo de, digamos, combustibles verdes. Se vamos á industria e á produción enerxética, estamos nunha situación semellante. É dicir, a situación actual, o escenario actual sigue sendo máis intensivo. E aquí temos distintas actuacións ou distintas formas de enfocar esa transición en función das políticas enerxéticas que se poñen a cabo, que ten, obviamente, impactos a nivel ambiental, a nivel social, a nivel económico, territorial, etc. Por lo tanto, o abano é amplo, o horizonte 2030 é corto, está aí xa a volta, e non hai moito marxe de actuación, por moito que a ciencia está avanzando, que sí que está avanzando, e hai que poñelo en valor. Claro, había un dato importante. Históricamente, non había problema de abastecemento. Pensábase que o petróleo de calidade iba a ser abundante sempre, hasta que no ano 2010 a propia Axencia Internacional da Enerxía dixo que non. Dixo que estábamos ante o que era o pico máximo de produción estimada. Que quería decir isto? Pois, a grosso modo, quería decir que a partir de entonces esas reservas de calidade máxima que estaban identificadas, no caso do petróleo, e despois tamén se fixo para o gas natural, xa non se podía garantizar que se volveran a replicar, senón que a partir de agora o máis seguro é que nos fóramos a un escenario de menos cantidade de petróleo e de menos pureza. Claro, isto que implica? Menos cantidade, menos pureza, normalmente implica máis profundidade e, polo tanto, máis custo. E cando falamos de custes, hablamos de custes totais. Os economistas sempre estamos, contando o euro do que son os custes técnicos, os custes de extracción, os custes, en este caso, de refino, como pode ser no caso do fracking. Pero é unha alerta a ter en conta. E, insisto, identificouse tanto para o caso do petróleo inicialmente como despois do gas natural. Isto non quere decir que todos os países produtores e exportadores de petróleo no ano 2010 chegaran ao picoil. Houve países que xo tiñan identificado antes e houve algún país que chegou no ano 2018. Pero está aí. E a cuestión é non solamente saber a dimensión desa reserva, que é importante, porque, polo tanto, dinos a cantidade da que vamos a dispoñer, senón tamén a velocidade que vamos a poder extraer ese petróleo e que vamos a poder dispoñer del, porque así se atenderá
o consumo, que é o que está sempre detrás desa demanda. Neste gráfico poden ver hasta o ano 2021 unha relación máis clara entre o primeiro anual dos recursos descubertos, dos que se poden desenvolver e dos consumidos. Esta línea intermitente de puntos verdes é a que marca a tendencia do consumo. E vemos unha clara brecha entre o que sería a evolución desas, digamos, reservas descubertas que teñen unha clara liña descendente e o que son as reservas que se estima se van a poder desenvolver, que teñen unha evolución errática. Co cal, tendo en conta isto, e nós aquí sempre temos en consideración o que son os aportes de científicos e de profesionais que traballan directamente neste campo, máis alá dos economistas, pois a situación é preocupante, é para tomar medidas e telo moi en conta. Pero as disparidades no ámbito enerxético fósil están afectando de forma diferente por territorios. Isto que quere dicir? Bueno, pois quere dicir que hai países que son importadores netos e hai países que son, hasta esta data, exportadores netos. Importadores netos, por exemplo, China. Por exemplo, China é un importador neto de petróleo. China, a gran fábrica do mundo, necesito para manter a súa intensidade produtiva. Pero tamén a Unión Europea. A Unión Europea, despois veremos, fixo un cambio drástico. A Unión Europea dependía case nun 50% do petróleo e gas natural de Rusia. E tuvo que facer un cambio, que despois enlazaremos con esa tensión xeopolítica. Pero tamén Xapón ou India. E quero centrar a atención sobre India a propósito, porque a India, é curioso, é unha importadora neta. India importa de Rusia, pero India neste momento é a intermediaria número 1 da venta de petróleo no mundo. O dito de outra maneira, países ou a propia Unión Europea que antes se compraban petróleo directamente a Rusia, agora compranllo indirectamente vía India e, polo tanto, máis caro. Entón, isto é como un encaixe de intereses e de poder. E o papel de India está sendo absolutamente importante, tanto no presente como no de cara ao futuro. Exportadores netos, os países árabes, que teñen vantaxes productivas que non teñen outros países a hora de obter o petróleo e tamén o gas natural, Rusia ou, por exemplo, Estados Unidos, con unha mestura de, digamos, extracción convencional e o famoso fracking que lle permite ter certas vantaxes, sobre todo a hora do consumo interno. Pero que di este gráfico? Este gráfico fálanos dunha triste realidade, que é a dependencia enerxética. Aqueles países que non teñen recursos en propiedade non lles queda máis remedio que importalos. E esa importación é o que mostra fragilidade, porque ante un momento de tensión e que, polo tanto, derive nunha cerrazón do que é o petróleo ou o gas natural disponible e que leve a un aumento dos prezos, é cando os consumidores o sufren. É cando isto repercute máis directamente sobre a sociedade. Neste gráfico quírenlles recoller desde o ano 1861 ata prácticamente a actualidade a evolución dos precios do petróleo. Bueno, aquí temos, estaría o máximo diario alcanzado, que foi no ano 2008, xusto cando estaleu a crise sistémica, pero despois aquí podemos ver esa evolución, aínda que están moi concentrados, estes picos obedecen, por exemplo, aquí o temos o pico derivado ca pandemia COVID. Na pandemia COVID, cando todo o mundo estaba confinado, cando apenas había produción, por que o petróleo estaba barato? Porque non había consumo, non se lle daba salida. Entón, había países onde lle era moito máis costoso ter almacenado ese petróleo que extraelo. Entón, había que dar salida e, ainda así, non se lle podía dar porque non había movimento de consumo nin de producción. Pero, con todo, esta imaxe do prezo do petróleo non ilustra todo, porque se nós miramos, por exemplo, os precios medios anuais de electricidade para España, que son datos públicos, vemos que xa desde o ano 2018 o precio de electricidade en España estuvo subindo continuadamente e nin siquiera baixou durante a pandemia COVID. Entón, claro, hai matices importantes a ter en conta que teñen que ver por ese proceso globalizador, pero que tamén teñen que ver pola estructura de mercado propia de cada país. E aquí lles poño, xa para finalizar este apartado, o que sería unha evolución
na figura 8 da demanda total de petróleo e do crudo e do precio por escenario. A liña azul é o escenario actual, cas medidas enerxéticas actuais. Co cal, se, por exemplo, miramos a demanda de petróleo e do precio, a tendencia é claramente a manterse como estamos ou lixeramente a subir, como se ve no caso dos prezos. A liña naranxa, non sei como se... Sí, naranxa sería un escenario intermedio donde empezan a primar máis esas actuacións máis medioambientais e máis de eficiencia enerxética, e a verde serían as de emisións netas cero, donde obviamente, se é así, esa demanda enerxética caería e, polo tanto, tamén caería o precio. No caso do gas natural, exactamente o mismo. Normalmente a evolución do gas natural e do petróleo van parecidas en termos de extracción, non tanto en termos de prezo, porque os mercados que o fixan, aínda que xa son mercados cunha alta volatilidade financeira, están radicados e funcionan de algún xeito un pouco diferente, pero no fondo o impacto segue a ser exactamente o mesmo. E isto ten que ver co que antes lles indicaba da importancia dos límites. É dicir, para que se poida extraer o petróleo, para que se poida extraer o gas natural, o carbón, para que se poidan construir parques eólicos, necesitamos minerais, metais e terras raras. Isto que implica? Isto que implica que necesitamos ter en conta os límites desos recursos, porque senón non se vai a poder levar a cabo ese proceso de hipertecnificación que se necesita para realizar esa extracción. Bueno, pois aquí neste gráfico podemos ver o que pasou de forma comparativa desde o ano 2020 hasta o ano 2022. Entonces, en verde está a relación 2021 e en naranxa a relación 21-22. Se facemos un pouco de memoria, podemos recordar que cando estamos en plena pandemia COVID, por exemplo, a planta de Stellantis en Vigo tuvo que parar, non pudo fabricar coches durante unha temporada porque non había chips. E por que non había chips? Porque non había litio suficiente ou non chegaba ás factorías. Bueno, pois esta escaseza dun material crítico, pero un material importante para un sector económico como o do transporte, tamén se traslada ao ámbito enerxético. É dicir, necesitamos de determinados minerais, de determinados materiais para poder levar a cabo estas instalacións que ao final nos permitan realizar o proceso non solamente de extracción, sino tamén de distribución e de comercialización. Con todo, seguiron os investimentos, sí, os investimentos teñen que seguir, e se miramos a evolución por tecnoloxía, investimentos a nivel mundial, vemos que, no caso do petróleo, houve un descenso no que tería que ver a época COVID, pero rapidamente volveu a subir. Igual que estamos nun período de transición enerxética que vamos cara a emisións cero, vinculada á descarbonización, pois tamén a esa instalación enerxética de baixas emisións. É dicir, isto estános un pouco a decir onde se están concentrando os intereses dos inversores á hora de actuar ou de invertir o capital no sector enerxético. Sector que, por certo, todos sabemos, pero compre sempre recordar, é altamente intensivo na demanda de capital, pero non é intensivo na xeración de emprego, e moito menos na xeración de emprego estable, de emprego duradeiro. Entón, vemos que o sector do ámbito petrolífero é o que sigue aumentando e, sobre todo, tamén as actividades vinculadas a esa descarbonización ou tamén a eficiencia enerxética, unha pata importante neste modelo de transición. Como comentaba hai un momento, unha lectura importante é o impacto xeopolítico estratégico. A dependencia da Unión Europea, que é o ámbito que nos colle máis cerca, con respecto ao gas natural e ao crudo de petróleo, é tremendamente significativa. Como lles comentaba antes, no caso de Rusia superou o 40%. E como todos sabemos, houbo que tomar medidas cando estalou o conflito bélico de Rusia con Ucrania. Bueno, pois miren, no caso da Unión Europea 27, o que é a dependencia con respecto a Rusia, no que é o gas natural, o carbón e o petróleo, é máis que significativo. Aquí o temos representado en este gráfico. Color naranxa nos está indicando que no caso do gas natural o 37% viña de Rusia,
No caso do carbón, o 20%, e do petróleo, o 25% referido a produtos crudos de petróleo. No gráfico da dereita vemos que esas importacións tamén están localizadas de outros países. Por exemplo, para a Unión Europea é estratégico o papel de Noruega, é fundamental, non solamente por proximidade, que tamén é por ubicación, senón polos aportes e polo certo respiro que lle pode dar no aprovisionamento de gas natural. Con todo, recordemos dúas cuestións. Unha é a importancia da India, que lles comentaba antes, e outra a importancia de Estados Unidos. Todos sabemos que no medio desta tensión houve un acordo firmado entre a Unión Europea e Estados Unidos para o aprovisionamento de gas natural. Este gas natural non ven a través de gasodutos, non é posible técnicamente, a través dos pipelines, ven a través de buques gaseiros. E o gas natural que ven nos buques, cando chega aquí, hai que regasificarlo, é dicir, hai que asumir outro custe para que ese gas natural, digamos, este en condicións óptimas para ser usado. Entonces, é como se está cambiando un pouco o enfoque da dependencia. Muda cara a Rusia, pero vai cara a Estados Unidos ou vai cara a outros países. É dicir, un territorio que non ten recursos propios ten que buscar garantía de abastecemento. E ten que buscar garantía de abastecemento que sea continuada e que sea segura no tempo. Claro, e se nos apuramos máis, que sea tamén sostible no prezo, que no caso de gas natural non é cuestión fácil. Como eu dicía, hai implicacións diferentes por países. Por exemplo, no caso da dependencia por países con respecto a Rusia, España é do país que menos dependencia ten, por exemplo, de Arxelia, pero hai países como pode ser Polonia, como pode ser a República Eslovaca, como pode ser Dinamarca ou como pode ser Bulgaria, que teñen un volumen de exportacións moi importante, en algún caso máis do 50%. Entón, claro, as decisións estratégicas que teñen que tomar estes países poden ser máis ou menos drásticas en función desa capacidade de negociación e tamén da demanda que teñen que asumir en cada un dos momentos. Desde o punto de vista social, algo que no ano 2024 é unha realidade gravísima. O impacto da pobreza enerxética. Para min, personalmente, que me gusta este ámbito desde calquera das perspectivas, teño que recoñecer que este é o que máis me preocupa, porque a pobreza enerxética e os seus estadios previos, a vulnerabilidade e a desigualdade enerxéticas témolas aquí, ao noso carón. Se temos en conta, por exemplo, o informe publicado polo Instituto Nacional de Estatística no ano pasado e, ademais, curiosamente, formando parte dun informe da evolución dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible da Axenda 2030, donde o ODS 7 é o que indica enerxía sostible e eficiente para todas as persoas, pois mostra un dato pouco esperanzador, que é o indicador de población que non pode manter o seu fogar quente, en condicións de climatización óptimas, aumentou 3,6 puntos desde o 2015 a 2021, mentras que no resto da Unión Europea disminuiu 2,7 puntos. Isto por que ten que ver? Isto ten que ver por moitas cuestións. Ten que ver polo patrón de consumo, ten que ver pola evolución dos precios de enerxía que falaremos deles a continuación, fundamentalmente polo sistema de fixación de precios de enerxía, ten que ver polas medidas que se poñan en marcha de paliación e, sobre todo, de prevención da pobreza enerxética. Porque a pobreza enerxética, como eu lles comentaba, ten dous estados previos. A desigualdade e de vulnerabilidade. Se somos capaces de actuar aí, seguramente non vamos a erradicar a pobreza enerxética, pero vamos a reducir notablemente. Entón, a prevención que a temos moi en conta cando aplicamos, sobre todo cando falamos de economía da empresa, tamén é necesaria no ámbito das políticas, e sobre todo das políticas enerxéticas, de establecer medidas ad hoc a cada territorio, en función das debilidades que teñan e que afecten, en este caso, a este patrón. Os que traballamos en pobreza enerxética sabemos que a súa medición é unha tarefa moi complicada, non existe unanimidade do criterio, polo tanto, moitas veces o que facemos é poñer en común distintos indicadores, pero a verosimilitude dos datos que temos sale precisamente cando esos indicadores que están plantexados desde ópticas e esferas distintas converxen todos no mesmo resultado.
Entonces, quédanos todavía un traballo moi profundo que facer en este aspecto. É unha realidade peligrosa que cada vez está máis presente. Non solamente, en este caso, que cando valoramos a poboación que non pode ter o seu fogar quente, é unha pobreza enerxética visible, sino que nos chamamos a pobreza enerxética oculta, que falarei dela moi timidamente cando xa para concluir faga unha reflexión sobre o caso de Galicia. Isto ten que ver con cuestións de renda, por suposto, e se aquí comparamos cos datos que nos dá a Axencia Internacional de Enerxía como é a evolución do consumo enerxético por quintil de renta comparando as economías máis avanzadas que as economías emerxentes ou en vías de desenvolvemento, pois vemos como hai unha distorsión clara. En eses quintiles de renta inferiores é onde o consumo é menor porque non se pode facer cargo, en moitos casos, do abono das facturas ou do custo ou incluso non se pode ter unha vivenda en condicións de habitabilidade óptimas desde o punto de vista de minorar a pobreza enerxética, que iso ten que ver ca eficiencia enerxética. E vamos ao temido sistema marxinalista de fixación de precios, que é o responsable de parte dos nosos males. Tendo en conta as explicacións que nos dá, por exemplo, o profesor Jorge Fabra, que é un dos expertos máis reconocidos non solamente en España, sino a nivel internacional, do ámbito enerxético, en particular do sistema marxinalista, o sistema marxinalista de precios é un mal chamado sistema marxinalista. Chamámoslle sistema marxinalista porque sí, fixa o precio a última tecnoloxía que entra, entón fixa a última unidade marxinal. Pero non é marxinalista porque, para que o fora, tiña que cumplir a condición de que todas as tecnoloxías que participan aí, e, por exemplo, esas que lle teño aí relacionadas, teñen que ser homoxéneas de cara á produción, e non o son. Por exemplo, a solar produce electricidade, fundamentalmente de día, e cando hai radiación suficiente. A eólica, cando hai recurso de vento óptimo. A hidráulica, pois cando os grandes embalses e os mini embalses teñen unha capacidade mínima de seguridade para poder producir. A nuclear está funcionando sempre, non paramos as centrales nucleares. E o gas tamén usamos máis ou menos intensivamente del en función da demanda que está programada. Entón, non son homoxéneas na produción e esta é unha condición para que o sistema sea puramente, desde o punto de vista técnico, chamado marxinalista. Entón, chamamos marxinalista por esa unidade última que entra no sistema, pero nada máis. Brevemente, como funciona? Pois en España ten unha particularidade moi especial e é que quen vende a enerxía e quen a compra son os mesmos. Esa é a primeira característica. As mesmas empresas venden e as mesmas empresas compran. E cásase a oferta ca demanda en base á estimación para o día seguinte. Entón, chegamos ali e decimos, pois eu teño unha demanda na hora 1, por cada unha das horas do día, de 15 gigavatios. Entón, vai a entrar a tecnoloxía, como se fora un paseo que van da man, por orden de prioridade. Teñen prioridade a nuclear e as renovables, porque son as que, son, entre comillas, porque a nuclear sabemos que non produce emisións de CO2, pero ten outros impactos importantísimos, son as que son máis benévolas co entorno e teóricamente as máis baratas. Entón, imaginémonos no día 1, necesito 15 gigavats. Vale, pois teño, ese día ofértanme 10 de nuclear. Perfecto. Pero faltanme 5. Non teño solar, pero teño 5 de eólica. Moi ben, pois cortaría no 5 de eólica. 10 máis 5, 15. Vale. Entón, pecharía o precio ese día, vale, o precio de eólica. Aí, esta é unha simulación, puxamos precio cero. É verdad, ainda que é unha simulación, que os días que chove moito, que hai moito vento, o precio pode chegar a ser cero, e de eólica pode chegar a ser cero, vale? Pero, isto, despois aquí, habría que engadir os dereitos de contaminación de emisións, que iso é un dato importante de que por que cando entra o gas e o carbón sube o precio. Unha, porque o mercado, por exemplo, do gas, radicado fundamentalmente en Ámsterdam, ten moita volatilidade financeira, e que fai que o precio suba, é como se estuveramos nunha bolsa de valores, e ademais están os dereitos de contaminación. Canto máis contaminante, pois iso tamén fai subir o precio. Por iso nos interesa que entren as renovables, porque abaratan
o precio do kilovatio hora que ao final temos que pagar. Ollo, a isto tamén temos que sumar impostos, temos que sumar as peaxes de que a electricidade vai polos cables da luz, hai máis elementos de custo a engadir, pero o que sería o funcionamento do sistema maximalista de prezos sería este. Bueno, e para finalizar, que aquí non me vou a meter, porque está despois o profesor Lavandeira, falará desto, bueno, pois un sistema fósil, claro, produce emisións. No proceso de xeración, vale? O que é o proceso de refino, por exemplo, do propio petróleo, do consumo do gas natural, bueno, pois esas xeracións van ad hoc á estructura dese sistema fósil. Por exemplo, se aquí vemos as emisións de CO2 per cápita por, digamos, grandes bloques xeográficos de consumo, pois temos o caso de Estados Unidos, que este ano 2022 foi disminuindo, bueno, pois seguramente debido ás políticas enerxéticas postas en marcha, tamén a posibles deslocalizacións productivas, pero no caso de China, sube. China sigue concentrando a preocupación desde o punto de vista mundial, e vemos tamén aí timidamente India, non a perdamos de vista, porque India vai a ser a gran protagonista, se non a é xa, no panorama enerxético mundial. Moi ben, e que ten que ver en todo este panorama que teñen que ver as enerxías renovables? Bueno, como lles comentei, son fontes de produción de electricidade, fundamentalmente, cando falamos da eólica, solar mariña, da fotovoltaica solar, etc. Pero, de momento, teñen unha labor complementaria, e esa é, en principio, digamos, a súa función. Permiten aforrar emisións con respecto ás fontes fósiles, sí, no proceso de xeración, sí, pero, ollo, solo no proceso de xeración. Cando construímos un parque eólico, cando construímos un horto solar, igual que cando construímos unha central fósil, utilizamos cementos, utilizamos formigón, hai maquinaria pesada, hai emisións tamén. Pero no que é a xeración, non, comparativamente non as hai ou son moito menores. Por lo tanto, decimos que as renovables si son verdes, teñen moitas vantaxes, pero non son actuacións de impacto cero. Comparativamente o impacto é moitísimo menor, pero non é nulo. Calquera actuación que se faga sobre o medio ten un impacto. Que lle pregunten ás comunidades onde se están establecendo, por exemplo, parques eólicos. Despois, por que temos enerxía eólica? Bueno, temos enerxía eólica porque realmente temos enerxía solar, é dicir, a enerxía solar é a orixe, e se temos en conta os principios da termodinámica, así se justifica a orixe para ter, ao final, produción eólica, enerxía eólica. É porque unha empresa a que se vai a encargar da explotación, pois fixo unhas medicións nese terreno durante polo menos 5 anos e veu que había recurso vento óptimo. Dito de outra forma, veu que había recurso suficiente para que houbese unha explotación industrial óptima. Se non houbera recurso vento óptimo ou se non houbera radiación solar óptima, non se vai a instalar ningún parque eólico, nin se vai a instalar ningún horto solar. Iso temos que telo claro. Ten que haber unha garantía para que haxa un retorno económico. É unha actividade onde se vai a facer un investimento para obter un beneficio a cambio. Pero, como comentaba antes, teñen límites, e os límites son moi importantes. Límites económicos. Son actividades intensivas en capital. Por exemplo, compre recordar pois todo o que pasou desde o ano 2008 prácticamente hasta o ano 2018, que moitas promocións eólicas e incluso fotovoltaicas non se levaron a cabo porque as empresas promotoras non dispoñían do capital suficiente. Así, a grosso modo, e o mellor podo me equivocar, pero teño aquí unha persona experta diante que me pode corrixir, prácticamente, falando de eólica, a instalación de 1 megavatio pode estar sobre 1 millón de euros que podamos necesitar, e seguramente o mellor ainda máis. Hai límites técnicos, claro, límites técnicos que veñen non solamente na velocidade do desenvolvemento da tecnoloxía e na compra da mesma, senón tamén, se non teño litio suficiente, se non teño indio suficiente, se non teño rubidio suficiente, non vou poder elaborar as placas solares ou non vou poder fabricar moitos dos componentes dos aeroxeneradores. E ese é un problema que estamos sufrindo xa. E, polo tanto, canto menos oferta teña desos recursos críticos, que vai a pasar? Vai a subir o precio. E cada vez, pois, un aeroxerador vai a ser máis caro, ou unha placa solar pode ser máis cara. De calidade estamos falando. Pero tamén os territoriais, e son fundamentales. É dicir, unha comunidade local sobre a que se asenta calquera actuación enerxética, sea un parque eólico, sea unha planta de base fósil,
sea un horto solar. Ten un impacto no que é xa o cambio do entorno, unha afectación sobre o que pode ser a actividade económica cotiá. Pode pasar, por exemplo, no caso de eólica moitas veces se di, bueno, sitúase nun monte que non ten nin outro tipo de actividade. Bueno, o propio monte ten o seu valor, entonces eso sería cuestionable. E por outro lado, temos que ter en conta unha cuestión. Se miramos, por exemplo, con Dinamarca, que é o país pioneiro neste tipo de actuacións, en Dinamarca o primeiro que fixeron por regulación, por lei, é establecer o que se chama solar eólico. Un solar eólico é un terreno apto para a explotación industrial e, polo tanto, ten que ter unha valoración e unha remuneración como tal. Solar eólico. Dista moito, pois, das remuneracións que tradicionalmente se están dando aquí. Ou cando unha comunidade local, por este tipo de actuacións, se lles interrompe o suministro de agua potable que tiñan, ou as vías de comunicación que tiñan, por exemplo, ou se colocan os aeroxeradores a distancias de seguridade que non son tales distancias de seguridade, que, polo tanto, provocan ruídos, rotura de cristales. Démonos conta dunha cuestión. Por exemplo, os aeroxeradores que temos agora distan moito dos aeroxeradores que se colocaron, por exemplo, no ano 2008 ou no 2012. Son moito máis altos, moito máis anchos, moito máis potentes, e, polo tanto, as dimensións son maiores. O impacto ten que ser maior, aínda que teñan, e non é por facer publicidade, un motor Siemens que é dos mellores que hai, máis silenciosos e con menos vibración. O impacto está. E non me olvido do impacto visual. Por exemplo, vou ir agora a pensar a eólica mariña. Non ten nada que ver a ubicación dos parques eólicos mariños que poda haber no mar en frente de Dinamarca, de Alemanha ou de Suecia, cos que se poidan situar donde a costa así o permita en España, nas 5 demarcacións que temos consideradas. Hai límites xurisdicionais, non solamente entre administracións públicas, que tamén nas competencias, por exemplo, no ámbito fiscal, do que corresponde tributar por unha vía ou por outra, etc. Como lles comentaba, teñen unha labor importantísima no que é a produción de electricidade. Neste entorno, nesta previsión de cara ao escenario 2050 de emisións cero, pois vemos que dentro das enerxías renovables, aquí incluíse a hidroeléctrica, a hidroeléctrica é unha das que máis vai a tirar. Pero claro, a hidroeléctrica, a produción dos embalses, de que depende? Pois tamén está notablemente afectada, como non podía ser de outro xeito, polo cambio climático. Se non temos un réxime de chuvias máis ou menos constante ou óptimo para esa produción, non vai haber produción en cantidade desde o punto de vista desos embalses. E despois temos tamén a produción nuclear. A nuclear non é renovable, a nuclear é química, como lles comentaba antes, pero xunto que as renovables son as dúas grandes figuras no que é a produción de electricidade a nivel mundial e tamén a nivel, digamos, de España. Xa para ir acercándonos ao final, quería concretar a importancia que ten chamarlle a cada cousa polo seu nome. Porque moitas veces, cando falamos de recursos renovables, queremos que todo é renovable, e non é exactamente así. Cando falamos de recursos renovables, falamos de renovables en sentido amplo. Son aqueles que, aínda que sean limitados, son os que hai reposición de stock. O dito de outra maneira, vámonos esgotando, pero a medida que os vamos consumindo, pódense repoñer. Pois entón habría que falar dos continuos, que son aqueles que non se esgotan, mentras que haxa enerxía solar, que é o fundamental da vida sobre a Terra, a eólica solar, e despois temos a biomasa, que a biomasa sería renovable en sentido estrito. A biomasa sí que se pode esgotar, e podese esgotar se a consumimos a un ritmo moito máis intenso que o que sería o seu ritmo natural de regeneración. Entón, neses recursos renovables estamos unindo recursos de base biótica en base á vida e a bióticos tamén. E aquí vemos como esta estrutura de xeración eléctrica mundial que antes les facía referencia sigue tamén estando asentada. Por exemplo, en China prodúcese electricidade, sí, con parques eólicos, pero fundamentalmente ca queima de carbón, ca súa correspondente emisión de CO2 á Terra e de gas, etc. Igualmente, nestes escenarios que estamos prevendo de cara ao ano 2050, en ambos coincide unha aposta clara pola solar fotovoltaica,
E tamén pola eólica sería a segunda, que con máis claridade, digamos, no estadio intermedio de políticas enerxéticas, pero, en calquer caso, aquí todavía temos que ter cuenta cales van a ser os límites dos minerais e materiais que vamos a ter para que isto se poida realizar na intensidade e na velocidade que demanda o sistema. Relacionado con isto, está un termo moi importante, que é a famosa trampa de enerxía. E isto que significa? Bueno, pois a trampa de enerxía xa estiven introducindo na explicación desde hai xa uns minutos. Que quere dicir? Quer dicir que é moi importante ter en conta as reservas de materias primas críticas para poder levar a cabo esta transición ecolóxica. É dicir, para poder instalar parques eólicos, ou plantas fotovoltaicas, etc., ou plantas mixtas, incluso co hidróxeno, na velocidade e na cantidade demandada para facer esa transición, temos que saber se vamos a dispoñer de materiales críticos suficientes. Pero, ademais, temos que ter en conta outra cuestión importante, e é que como se leva a cabo o proceso de extracción e transformación desos materiales críticos, porque xa a propia Axencia Internacional de Enerxía, ou o profesor Óscar Carpintero da Universidade de Valladolid, ou nós mesmos aquí en Santiago de Compostela, podemos demostrar que, a medida que estamos extraendo máis de esos materiales, porque queremos facer máis instalacións renovables, estamos ao mesmo tempo queimando máis enerxías fósiles para poder realizar ese proceso de extracción. Entón, algo estamos facendo mal. Algo estamos facendo mal. E estas cuestións temos que telas en cuenta. Sí, temos que apostar polas enerxías renovables, aí está a cuestión, pero o mellor temos que facelo dunha maneira diferente, menos intensiva, botando man, por exemplo, de economía circular. Antes lles falaba do exemplo do que pasou na fábrica de Stellantis. A fábrica Mercedes, Toyota, por exemplo, que a fabricación de coches eléctricos, a parte de anunciar que xa van a retirar do mercado determinados coches, salvo que se pidan especificamente polo cliente, están buscando no mercado de segunda man, no mercado da reciclaxe, como lle chaman eles, esos elementos dos microchips que tanto necesitan porque xa lle sale moi caro ou moi tarde ir a buscalo, digamos, ao mercado de primeira man. Entón, esta cuestión temos que tela en conta. Temos que ter en conta o límite físico. Estamos nun planeta que é finito e onde a disposición de determinados recursos é finita. Non se renovan á velocidade que nos gustaría. Ou, ao mellor, acabarán, en algún caso, esgotándose e non se podrán reproducir. Entón, isto a que leva? Isto a que leva a que, se se estrangula esa oferta, pero se presiona sobre a demanda, ao final o que vai a pasar é que van a aumentar os prezos desas materias primas críticas. É que é unha relación de mercado inexcusable. Por exemplo, no ano 21, o precio do litio, do cobalto, do cobre, do níquel, do aluminio, que son imprescindibles para este tipo de actuacións, pasaron do 25%, aumentaron o precio pasado do 25% ao 40%, dependendo do material que se tratara. E o impacto non é nada desdeñable a nivel de produción e a nivel de sociedade. Pero como se levan a cabo, ademais, esos procesos de extracción? Temos que pensar onde están estes materiais radicados. O que nós chamamos o novo colonialismo, o neocolonialismo, esta nova forma de obter esos recursos, porque, en certa maneira, estáse replicando prácticas que se desenvolveron noutras épocas. É dicir, neses territorios sacan os recursos, quedan cos impactos dese proceso de extracción, tanto físicos, químicos, ambientais, etc. E incluso os impactos sobre o proceso de construcción. É dicir, como é ese impacto global a través da análise do ciclo de vida? Fundamental. Non o podemos deixar de lado porque aí temos claves importantes desde o punto de vista dese análise. Aquí o poden ver o que é a previsión desde ahora mismo hasta 2030, 2050, do que van a ser o aumento dos precios do cobre, das siliconas, dos materiales raros e do litio. E a tendencia é, en calquera deles, claramente alcista, fundamentalmente por escaseza. Ben, a onde nos leva isto? Xa para ir rematando. Bueno, esta crise económica multifactorial é realmente unha crise que debemos de estudiar
desde o punto de vista da economía ecolóxica. A economía ecolóxica é moi rica, moi ampla nesta perspectiva e nos di que algo fundamental, a economía, a sociedade, está dentro dun entorno máis amplo. Aquí está, como di o profesor Naredo, é dicir, estamos dentro do entorno da biosfera. O límite marca a biosfera. Esos son os recursos que hai. E con eso temos que funcionar. Entonces, se iso é así, hai unha metodoloxía, a do metabolismo socioeconómico, que nos permite entender e incorporar na análise esos límites. É dicir, o metabolismo socioeconómico que nos di teña usted en conta e analice e valore cales son os fluxos de materiais e enerxía que necesita un entorno, un territorio para funcionar. E con quen se realizan esos intercambios. E aí poderá haber esos impactos sociais, económicos, territoriais, físicos e, sobre todo, de uso dos residuos. Porque moitos residuos poden volver a incorporarse ao proceso productivo e permítenos aforrar, digamos, comprar novos recursos novos. É dicir, hai residuos que todavía poden ter, digamos, unha vida útil máis longa. Entón, incorpóreos usted. Entón, aí o que nos permite é usar un marco analítico moito máis amplo que nos permita considerar, bueno, pois ese impacto ecolóxico, tanto a pegada ecolóxica como a mochila ecolóxica, como actúa, como afecta esa instalación sobre o entorno, ou que cantidad de materiales leva incorporados desde que se crea hasta que desaparece, como o caso da mochila ecolóxica. Bueno, pois, tendo isto en mente, a aportación do profesor Naredo, bueno, pois cando falamos de crise ecosocial, o que temos que ter en conta é que temos que poñer en valor, por encima de todo, a relación que hai entre a sociedade, en este caso, o sector enerxético, nun entorno de sustentabilidade, pero non deixando de lado os límites físicos. E aí, as enerxías renovables, sí, teñen un papel fundamental, pero ese proceso metabólico social non pode deixar de lado eses límites, porque senón o que vai a facer é cerrar e deixar de funcionar. Bueno, pois aí é onde hai que poñer a fortaleza. Convídoos a que entren a visitar o Mapa Mundial de Justicia Ambiental, que foi diseñado polo profesor e polo grupo de Joan Martínez Alier desde o ano 2013 e que nos pode dar unha imaxe do que son as lesións. En este caso, estes puntos negros, todos que aparecen por aí, son lesións provocadas no mundo por actuacións de enerxías fósiles. Pero alén de moito máis ampla, e podémolo ver por disposición de recursos naturais, por sobreexplotación de recursos pesqueiros, por actuacións renovables. Europa e España queda prácticamente como se fora un vestido de lunares, absolutamente invadida. E nos dá unha lectura importante de que é o que se pode estar facendo mal e onde se pode facer mellor. E xa para acabar, que pasa en Galicia? Que debemos ter en conta en Galicia? Bueno, estamos no entorno do European Green Deal, do Pacto para a Economía Azul, para a Economía Verde. Temos moi claro que a partir das conclusións da COP21, bueno, pois hai que reducir as emisións GEI. Bueno, o modelo enerxético de Galicia ten particularidades, pero está dentro dun modelo enerxético máis amplo que o de España, non? Entonces, sí, hai unha clara contribución a nivel renovable, pero todavía hai cuestións que corrixir. Se, por exemplo, entran na web de Red Eléctrica de España, estes datos son de onte, podemos ver como é a estrutura de xeración de tecnoloxías. Entón, aí nos permiten ver prácticamente en tempo real como van contribuindo, en este caso, o color verde é a eólica, no caso da naranxa, temos aí a contribución solar fotovoltaica, entón, imos vendo como están entrando no noso sistema a distintas tecnoloxías. Obviamente, isto tamén ten que ver cas condicións climatolóxicas ou cas tensións geopolíticas que poida haber en ese momento que nos pode provocar que non nos chegue gas natural ou petróleo, que esperemos que non sexa así, pero todo é posible. Se vamos aos datos que publica a Xunta de Galicia, están publicados e revisados en maio deste mesmo ano, aquí está ilustrado o que lles comentaba antes. Está a enerxía primaria, que é a enerxía básica que vamos a transformar, e aquí hai unha lectura clave para Galicia que temos que ter en conta. Estos datos estánnos a decir que dos 11.411 gigawatts que necesitamos, importamos máis do que temos. En enerxía primaria, Galicia importa. Importamos, que é o que importamos fundamentalmente? Importamos gas natural e importamos crudo de petróleo.
Que é o que temos? Bueno, pois temos, por exemplo, produción, en este caso, pois en eólica, temos produción hidráulica, etc. Esta é unha diferenciación importante, porque moitas veces se di automáticamente que Galicia exporta porque ten de máis. Hai que saber o que exportamos. Cuidado con eso. No que é a enerxía primaria, importamos máis do que temos. Por lo tanto, importamos para despois poder exportar. Esa sería un pouco a explicación lóxica. Vale? E despois aquí vemos o que sería a exportación. Sempre hai perdas, cada vez son menores pola optimización das infraestructuras, pero hai perdas no sistema, e despois está a disponibilidade, é dicir, aquí estaría a transformación. Esta sería a enerxía secundaria, a disponible para usos enerxéticos. E a partir de aí o que facemos é, bueno, pois vai para o consumo propio, para Galicia, e vai tamén para a exportación. Entonces, tendo en conta esta lectura, consumimos Galicia 5.390, descontados antes as perdas, e exportamos 4.530. Entón, sí, exportamos, pero consumimos máis do que chegamos a exportar. Son os datos últimos publicados pola Xunta de Galicia, revisados, aínda non hai un mes. Aquí vemos a evolución desa enerxía primaria galega importada, dese balance enerxético de Galicia. É dicir, en color verde temos a galega e en color laranxa pois temos a que se importa, que prácticamente está como estaba, porque no 2016 un 80%, no 2022 un 79%. Entón, sí que fomos mudando, depende tamén do consumo, depende de moitas cuestións internas e productivas, pero as cifras están aí. Esta sería a xeración neta de electricidade, é dicir, enerxía secundaria. Bueno, pois na xeración neta de electricidade o 65% é renovable. Sí, claro, somos unha potencia renovable. Hidráulica, eólica, biomasa e outro tipo de transformacións. Sí, isto é certo. E, bueno, pois aí temos fundamentalmente, bueno, pois dentro desa orixe renovable, que é 1.317 sobre 2015, bueno, pois a contribución máis que destacada da eólica, seguido da gran hidráulica. Bueno, eu sempre falo da hidráulica en global, sea grande ou mini, porque vai todo prácticamente no mesmo sector. Vale? E aquí temos a súa evolución. Bueno, pois como isto foi mudando desde 2005, antes da crise sistémica, hasta a actualidade. Bueno, pois en verde, que está renovable, bueno, pois no 2005 tiña aí unha participación do 37,9% e agora estamos casi que no doble, 65,4%. Por lo tanto, sí, estamos nunha sintonía de transición enerxética. Transición ecolóxica, bueno, eso son palabras maiores, pero sí, está mudando o esquema. E, por exemplo, o carbón, bueno, pois vai desaparecendo, lóxicamente, polos cambios previstos, tanto nas dúas factorías das Pontes e de Meirama, como todos sabemos. Pero, por exemplo, temos unha participación do gas natural que pasou do 3,2 ao 26%. Vale, entonces, hai que velo todo en conxunto. E son importantes sempre os matices, porque nos matices poden estar a veces esas claves. E tamén, cos datos publicados polo propio balance enerxético de Galicia, en termos de potencia, tendo en conta as centrais que están instaladas en Galicia, bueno, pois a eólica, en termos de kilovatio, e a hidráulica son as que máis contribúen, vale? Son os datos pechados, como digo, deste último balance enerxético que, ainda que foi revisado no ano 2024, corresponde aos datos de 2022. Con respecto a eólica, xa para acabar, porque á tarde vai a estar o profesor Xavier Simón, e me imagino que vai a falar desto. Todos sabemos que Galicia foi unha potencia eólica de renombre a nivel mundial, sobre todo líder en España e na Unión Europea. Se temos en conta esta imaxe do Atlas Eólico Mundial, pois o representa claramente tanto no ámbito terrestre, que quizás se ve con menos claridade, como no ámbito marino, que aí é onde quero ir tamén. É dicir, este color vermello é o que é a intensidade de vento, en este caso medida a 100 metros de altura. Canto máis vermello, canto máis intenso ese color, indica que máis óptimo é o recurso. Por tanto, sí, hai riqueza para a explotación eólica terrestre, pero sobre todo marítima. Por exemplo, na demarcación canaria, que está ali ao fondo, pois esa riqueza desde a medición técnica é incontestable. Con respecto a esta eólica mariña, solamente moi timidamente quería decir, porque estamos
as persoas que forman parte do meu equipo, dúas doctorandas que teño a honra de que están facendo comigo a tese de doutoramento en este momento, están avanzando en esta cuestión. Tal como está a situación en este momento en España, co plan aprobado polo Ministerio de Transición Ecolóxica e que está en pleno proceso de resposta das alegacións, está aquí o noso experto en lei, senón que me corrixa. O que hai que decir é que se aprobaron 5 demarcacións é o reparto, digamos, da costa de España en 5 territorios onde hai condicións óptimas para a explotación eólica mariña. A demarcación norte é onde está Galicia, en Galicia corresponden, hai plantexados parques eólicos no que sería máis ou menos en frente á costa de Vigo e no norte de Lugo, en frente da Mariña. Aquí, como sempre, igual que na eólica terrestre, compre recordar que é importante aprender do pasado e non repetir erros e ter en conta unha avaliación global. Que me refiero con avaliación global? Non deixar de lado parte dos axentes implicados, que é como pasou en todo o proceso de desenvolvemento terrestre. Isto que se está a decir non é ninguna utopía, porque antes se falaba de Dinamarca empezou con este procedimento no ano 1973 e sempre tivo claro que nesa política enerxética tiñan que estar presentes todos os axentes implicados. Quizáis por eso, e sin ser un modelo perfecto, os problemas de falta de aceptación social, de inseguridade xurídica, son, cando menos, anecdóticos. Que rasgos distingue esta situación en Galicia? Un modelo de desenvolvemento eólico que na actualidade pode dicirse que a propiedade do 88% da potencia eólica instalada está en mans de fondos de inversión internacionais. E o 12% no que sería capital, porque, aínda que o capital non ten patria, é dicir, en mans de empresas con capital de Galicia ou de España. Así que fondos de inversión que están radicados en Luxemburgo, en Qatar, en Gran Bretaña, que están radicados, por exemplo, en Estados Unidos, son os que son, ao final, propietarios dos beneficios. Sí, aquí paganse impostos, sí, aquí se crean postos de traballo, pero os beneficios marchan para lá. Non é un modelo de produción integral e, polo tanto, isto provoca tensións sociais e falta de aceptación. E, ademais, tal como avaliou no seu momento o profesor Xavier Simón, o 40% da potencia instalada estaba situada en zonas de protección ambiental, en zonas de rede natura, que é un detalle tamén a ter en conta. Como lles comentaba antes, en este momento hai unha parte importante de proxectos eólicos paralizados por decisión xudicial, fundamentalmente por incumplimento das disposicións ambientais, e no que corresponde á pobreza enerxética, este dato que temos aquí é a pobreza enerxética oculta por comunidades autónomas que sale do último informe publicado pola Cátedra de Enerxía e Pobreza da Universidade de Comillas. E, aínda que é verdade que Galicia afortunadamente non está nas comunidades autónomas que ten un impacto máis grave desta pobreza enerxética oculta, sí que se unimos todos os indicadores, como eu antes les comentaba, merece atención detallada a esta cuestión para poder corrixir a situación. Que nos queda? Pois simplemente acentuar o triálogo enerxía-biosfera e materiais. Estes 3 elementos teñen que ir de man. Se queremos chegar a ese modelo de emisións cero ou de quentamento global mínimo, o único que hai que facer é ter en conta esos límites, que hai metales escasos e que os vamos a necesitar para poder transformar nunha realidade esa transición enerxética. E para eso temos que cambiar o modelo de consumo e o modelo de produción. Non o podemos facer de forma inmediata, isto ten que ser gradual, pero hai que facelo, porque antes lles falaba do famoso peak oil. Eu me lembro agora de estar nunha reunión con técnicos de Repsol onde me confirmaban que, por exemplo, para poder explotar un pozo petrolífero, en algún caso, podían pasar hasta 20 anos desde que tiñan a primeira medición. Quero entender que mellor había determinadas cuestións técnicas ou físicas que podían ser dificultosas, pero, vamos a poñer un marxe de 10 a 20 anos. Unha economía, unha sociedade non pode estar esperando por un parón.
de tanto tempo. Entonces, claro, necesitamos valorar e cuantificar cal é o capital mineral do planeta. Sabémolo? Temos que telo en conta. É dicir, canto temos pois, de oro, canto temos da prata, canto temos do indio, do teluro que necesitamos para a fotovoltaica, para a eólica, canto temos deso? Ou para os catalizadores, ou para simplemente facer unha transformación nuclear. Necesitamos sabelo, é algo fundamental. Calquera empresa necesita saber canto ten de materias primas para poder producir e colocar o seu produto no mercado. Pois no ámbito enerxético global exactamente o mismo. Hai que ter tamén en conta o impacto global da degradación, cal é o impacto ecolóxico desa dispersión dos materiais, desde que se extraen, onde se extraen, como se realiza ese proceso, e como aquí conversen en cuestións tan importantes como disposicións do dereito internacional. Como se ten que facer esa xestión global dos recursos sin pisotear os dereitos humanos das comunidades afectadas? O dereito é unha ferramenta clave en esta actuación. Non solamente a base física, que, por suposto, ou as novas prácticas contables, pois o dereito tamén é fundamental a ter en conta aquí. E, como non, necesitamos ir transición política, transición económica e transición cultural. Temos leccións recentes que debemos ter en conta. A pobreza enerxética xa vemos que se realiza con rapidez. Todavía a mobilidade de persoas e de mercaderías a gran escala depende do petróleo e, bueno, pois, aínda esa dependencia existe. Entonces, aplicar, como se di moitas veces, sentido común para que isto se poida realizar dunha forma ordenada e, sobre todo, sostible. Moitas gracias pola súa atención. Moitas grazas, Rosa. Como víchedes no programa, temos previsto o debate a 1 da tarde, xusto despois da exposición do seguinte poñente, Xavier Lavandeira. Quizás temos tempo para unha pregunta e deixamos o debate para despois. Se non, nos vamos ao descanso. Sí, me dicen que sí, que nos vamos ao descanso e que en media hora, ás 12 en punto, teremos a conferencia de Xavier Lavandeira. Tedes unha máquina de
Bueno, bo día a todas e a todos. Cúmpreme a honra de presentar o segundo relator despois da moi documentada exposición da profesora Rosa Regueiro. Hoxe contamos co profesor Xavier Lavandeira, de outra universidade galega, da Universidade de Vigo, para falar de unha aproximación económica respecto das políticas de transición enerxética. Antes de debullar o moi potente currículum deste senlleiro profesor galego, sí que me gustaría enlazar con algún comentario que fixeron as miñas compañeiras, Teresa Nieto e Ana Belén García, tamén a Isabel García, respecto dese binomio local-global ou necesidades globais, presenza desas necesidades ou desas cuestións estruturais a nivel local, porque si é verdade e evidente que nese obxectivo común europeo no Green Deal, da descarbonización e de que obtemos ou que consigamos pois esa menor dependencia dos combustibles fósiles. Bueno, nese sentido, eu creo que a exposición da profesora Regueiro foi moi clara e nos desvelou cousas que moitos, mellor, non coñecíamos, pero dentro desa tensión global-local, en Galicia, nomeadamente, estamos vendo como dentro desta necesidade global, a nivel local, en Galicia, o despregamento destas enerxías renovables presenta problemas de tolerancia social, problemas de afección social, de falta de afección, problemas que apelan á política e á normación, ao dereito, que é o que eu me dedico. E dentro desta cuestión, creo que vimos como Galicia ten un recurso, por exemplo, eólico moi potente, ten este recurso que é moi importante, como vimos no anterior relatorio, realmente unha vocación claramente de explotación deste recurso, pero, sin embargo, a propia estrutura económica da explotación e o propio marco normativo que permite este tipo de instalacións en rede natura pola ausencia absoluta dunha normativa clara que diga, como mandan os regulamentos europeos do 2022, que diga onde se poden asentar ou non se poden asentar este tipo de instalacións, e logo, sobre todo, pola carencia dunha regulación do que é o vento. É dicir, na Constitución do Estado, o dominio público marítimo terrestre é un recurso público, está dito na Constitución. Bueno, aquí hai unha proposta do outro profesor galego, do profesor Carlos Aymerich, que fixo nun congreso tamén sobre esta materia que tivemos o ano pasado en Pontevedra, e era precisamente declarar por lei do Parlamento de Galicia e o abeiro do artigo 131 da Constitución o vento como recurso público esencial. Bueno, é dicir, isto simplemente indica esta tensión que hai entre a perspectiva global e como se aplica esta cuestión local. Hai tamén unha idea interesante ahora do outro economista galego, o profesor Marcelino Fernández Mallo, que ven de decir si na próxima legislatura europea vamos definir si un territorio, si pode haber esta antinomia entre territorios de producción ou territorios casi de sacrificio e territorios que simplemente se dedican a consumir. Bueno, isto tamén apela ao transporte, á cuestión do autoconsumo, a todas estas cuestións de modelos. Pero, hoxe, polo de hora non toca, supoño que no debate de pola tarde entraremos bastante nesta cuestión. O que toca agora é escoitarmos ao profesor Xavier Lavandeira, que é catedrático de Economía na Universidade de Vigo e director do Centro Interuniversitario Galego de Investigación en Ciencias Sociais, ECOVAS. É tamén director de Economics for Energy, que é un centro de investigación privado especializado na análise das cuestións enerxéticas, investigador afiliado do Center for Energy and Environmental Policy Research
do moi prestixioso MIT, Massachusetts Institute of Technology, e membro do Consello Científico do Real Instituto Elcano. Integrou, fixo parte, no seu día, do Grupo Intergubernamental sobre Cambio Climático da ONU para a elaboración do seu quinto informe de avaliación no ano 14 e o sexto informe do ano 2022. Tamén dirixiu a Florence School of Regulation Climate no European University Institute de Firenze entre 2014 e 2017. A súa investigación sitúase na fronteira entre a economía climática, a economía pública e enerxética. Adoita publicar nas principais revistas académicas dentro destes campos de traballo e participa de cote en moitos casos como organizador en congresos e seminarios académicos. Dirixiu moitas teses de doutoramento e proxectos de investigación públicos e privados e realizou estadías en varias universidades internacionais. Sempre caracteriza o seu traballo académico respostar sempre con rigor e neutralidade ás necesidades sociais e tamén percurando unha ampla difusión do seu traballo en medios de comunicación, compañías e decisores políticos. É moi importante que a ciencia chegue á sociedade, non? E moitas veces é difícil que o investigador tamén teña esta esfera de comunicador e, nese sentido, o profesor Lavandeira xunta tamén por vocación estas dúas esferas. É membro do Policy Outreach Committee da Asociación Europea de Economistas Ambientais, non? E tamén foi membro do comité e mesmo deste comité, deste Policy Outreach Committee, e dende o último xaneiro secretario xeral. E tamén foi membro do comité de persoas expertas para a elaboración do libro blanco sobre reforma do sistema tributario español, que foi presentado en marzo de 22. A nosa Academia Galega das Ciencias concedeulle a medalla a trayectoria investigadora no ámbito económico e das ciencias sociais na súa primeira edición, no ano 2019. Isto creo que o que nos reflite que a moi ampla da trayectoria académica de investigación e de comunicación e de presenza social do profesor Lavandeira e, sin máis, pasamos a escoitalo con atención. Moitas grazas, Xoán Antón, polas amables palabras. Para mí é un placer estar aquí. Vou tentar en uns 50 minutos, quizáis, para que teñamos tempo despois, dentro do debate xeral, a mellor entrar en cuestións que ou ben non entro eu directamente na miña presentación ou que entro de xeito moi superficial. Que quero facer eu hoxe aquí? Pois non vou falar moito de territorio, non vou falar moito de renovables, vou intentar poñer un pouco o contexto xeral das políticas climáticas e o papel dos economistas, o papel dos incentivos. Por suposto, sairá en algún momento. Eu creo que ao final vamos ver como estamos nun camiño moi pedregoso, con moitos problemas, con moitos lobbies, con moitas grupos que retardan a acción e como podemos tentar ir avanzando neste camiño pedregoso con políticas públicas que sean o mellores posibles e tamén tendo en conta aspectos moi importantes que ás veces quedan fora deste debate, que son aspectos máis sociais, máis de equidade, máis de distribución. E isto aplícase moito que acaba de comentar o profesor Pérez Lema, o tema, por exemplo, das renovables no caso galego, como hai toda unha racionalidade ambiental, hai toda unha necesidade, pero hai un montón de cuestións despois vinculadas, algunhas delas ambientais, outras de reparto de beneficios, en fin, que teñen que terse moi en conta. Eu creo que vou intentar facer ese marco e, sobre todo, poñer tamén un énfase nunha cousa que nos interesa moito aos economistas, que é o papel dos incentivos, dunhas regras axeitadas que nos permitan avanzar. Os incentivos económicos son moi fundamentais, senón, eu penso que vai ser imposible que consigamos acadar os obxectivos que temos de descarbonización.
Se estivese aquí un enxeñeiro, pois diría que, bueno, que as tecnoloxías son fundamentais, que sen elas, certo, pero eu creo que os incentivos son tamén fundamentais para que podamos poñer esas tecnoloxías en funcionamento, que se desenvolvan, etc., ademais dos cambios de comportamento necesarios. Ben, vou tentar tamén entrar un pouco no debate global e aterrar un pouco no caso europeo, e vou entrar tamén un pouco no debate español e galego, un pouco a fío da miña participación nese comité de expertos, que eu creo que, bueno, falarvos un pouquiño de cales eran os obxectivos. Eu estive a cargo de toda a parte ambiental, que foi moi importante nese libro branco. Estamos falando de en torno a un 10% do que se escribiu aí nese libro branco, que trataba impostos de sociedades, imposto de patrimonio, moitas outras cousas, pero unha parte moi importante do libro branco, eu creo que máis resaltou a prensa no seu momento foi a parte ambiental, e eu creo que é moi relevante porque vai tocar temas que teñen efecto sobre o sector eléctrico e sobre o tema renovable, por suposto, pero tamén unha fotografía que eu creo que non podemos obviar, que hai sectores moi relevantes que temos que poñer na fotografía. Estou pensando na aviación, estou pensando no transporte, que son sectores clave. Entón, eu quero darvos esa fotografía para que vexamos o sector eléctrico e as renovables, pois tamén nese entorno máis amplo no que nos situamos cando queremos descarbonizar. Bueno, e comecemos falando dese contexto moi complexo e moi preocupante. Isto é non vou entrar porque non son un científico, pero simplemente estades vendo un pouco como está evoluindo a temperatura neste ano 24. Por suposto, hai cousas que temos eses fenómenos del Niño que están introducindo ruido aquí, pero o que estamos vendo é algo moi preocupante. Os científicos, se hai alguén aquí, seguramente me dará razón, están cada día máis preocupados coa rapidez e coa gravidade do cambio climático. De maneira que isto é o que nós estamos... O primeiro que temos que ter en conta é que temos un problema moi grave, seguramente máis grave do que prevíamos. Esas incertidumes que no seu momento eses lobbies fósiles dicían que, bueno, que non fagamos moito nos anos 90 porque, como a ciencia non sabe demasiado, pois está xogándonos digamos que está xogándonos, por así dicilo, dándonos un disgusto, esa incertidume no senso contrario. Eu creo que esta fotografía é moi importante que a teñamos cando debatamos desde Galiza estas cuestións. É dicir, non podemos poñernos unha man diante dos ollos e pensar, bueno, pois aquí temos que protexer o noso entorno, temos que... Bueno, sí, por suposto, pero temos unha fotografía moi preocupante como unha sociedade desenvolvida e con moito recurso, como que se decía antes, e con esta fotografía temos que tomar decisións que moitas veces son complexas, como a que vos vou contar despois cando falamos dos impostos ambientais. Decisións que ninguén quere que se tomen, non? De pagar máis impostos, pagar máis prezos por contaminar, e que son completamente necesarias. Bueno, por suposto, esta fotografía, ademais, é moi preocupante porque os científicos están desenvolvendo nos últimos anos como traballos en torno a esos efectos de retroalimentación, que ao mellor hai 20, 30 anos non estaban tan considerados. Tiñamos como unha relación bastante directa entre emisións, cambio de temperatura, e pensábamos que nos podíamos controlar todo, no sentido de que se controlábamos emisións, controlábamos concentracións, e iso nos permitía deseñar políticas públicas máis ou menos que veremos que non están sendo suficientes, nem moito menos, pero tiñamos un certo control sobre ese aparello, sobre ese vehículo, por así decirlo, que é o planeta. Agora non. O problema é que agora os científicos están descubrindo eses efectos de retroalimentación que poden facer que perdamos absolutamente o control, que nin siquiera sexamos capaces cos instrumentos dos que vos vou falar
controlar o asunto. Non? Por qué? Pois porque unha vez que chegamos a certos umbrais de emisións, ou digamos que os sistemas naturais, os sistemas físicos terrestres comenzan xa a racionar e realmente queda fora do noso control. Este, para mí, é a grande preocupación. E isto fai que teñamos que pensar moi seriamente en adaptación. É dicir, eu creo que temos que pasar a unha fase xa de pensar con moitísima seriedade, e no caso español particularmente, e no caso galego tamén, en adaptación ao cambio climático a grande escala. É dicir, a mitigación é necesaria, pero a adaptación, visto que estamos vendo destes efectos de retroalimentación, e o que vos vou contar de seguido, pois seguramente sexa inevitable e teramos que dedicar moitos recursos da sociedade e políticas públicas axeitadas tamén para a adaptación. Hai 20 anos isto sería moi mal recibido pola audiencia. Hoxe en día eu creo que é absurdo non mencionalo. É dicir, temos que pensar que estamos realmente xa seguramente moi tarde para evitar grandes efectos do cambio climático. Ben, os efectos son moi graves, son impactos moi extendidos que van a agricultura, saúde, infraestructuras, todo o que vos podedes imaginar. Non son tampouco un experto nestas cuestións dos impactos, pero o que tamén é algo que nos preocupa moito os economistas, ademais do anterior, da perda de control desas políticas públicas, son os impactos deses intensos, dos eventos extremos. Que iso é, bueno, o que estamos vendo estes días en Alemanha, con esas graves inundacións, o que vemos en moitos lugares do planeta, que son eventos moi puntuais, que o mellor non levan a alteracións en media, pois en termos de aumento de temperatura, en termos de precipitación anual, pero que son moi destructivos e que realmente teñen un grande dano económico. De acordo? Isto é algo que realmente nos preocupa moitísimo e que, de novo, pode estar, ademais, vinculado co anterior, co dos umbrais. Bueno, un asunto que eu creo que tamén é moi relevante é o da equidade. Vou entrar moito en detalle nisto. Moitas veces os economistas se nos di, bueno, só vos interesa o diñeiro, a eficiencia, non sei que. Non. Eu creo que iso é unha mensaxe falsa. Os últimos premios Nobel de Economía están precisamente moi vinculados a traballos sobre equidade, sobre distribución, sobre reducción de pobreza. Cada vez a profesión está máis orientada a isto e, desde logo, os economistas que traballamos no ámbito climático tamén. Bueno, que é o causante do problema? A enerxía, basicamente. Isto tamén é moi importante que o teñamos en conta cando pensemos nas renovables galegas. Porque a enerxía é o sector que está causando o problema o combustible fósil. E temos que reducir esas emisións e temos unha... O sea, o combustible fósil está dentro dos nosos sistemas enerxéticos dunha maneira brutal. Está supoñendo 80% do mix enerxético a nivel global, probablemente, e a niveis de moitos países moito máis. Incluso nunha economía con bastantes renovables, como a galega, é supermayoritario. E este é o grande problema. E non podemos pechar os ollos a isto, porque é o causante do cambio climático. Por suposto, hai outras cousas, temos os usos da terra, temos a agricultura, hai certos países onde isto é máis importante incluso que as emisións enerxéticas, estou pensando en países como Brasil, Perú, etc., e onde as políticas teñen que ser un pouco distintas ás nosas, pero desde logo, e ten que haber unha concertación internacional, pero desde logo a enerxía é o grande culpable disto e é onde temos que actuar. Pois, desafortunadamente, moitas veces isto vai ter impactos que non nos guste ver, porque as renovables teñen os seus impactos, como sabemos, pero é, nestes momentos, das poucas maneiras, xunto coa eficiencia enerxética, xunto co decrecemento de certos sectores que temos para conseguir avanzar. Bueno, este é o último informe do IPCC, que, como dicía Xoan Antón, pois eu participei e o que observamos é que non estamos no bo camiño, nem moito menos. Prácticamente todos os gases de efecto invernadoiro están aumentando ao longo dos últimos anos e realmente o planeta non somos quen a nivel global de
artellar unha solución a este problema, non? Porque vemos que seguimos aumentando emisións, non? É dicir, a fotografía global non solamente que temos unha grande importancia destas fontes contaminantes, sino que a nivel global en moitos casos siguen aumentando, incluso cando temos información moi fidedigna, estamos fixados no ano 2010, a 2019, temos información moi fidedigna de que isto é un gravísimo problema, non? E non somos quen de resolvelo coas nosas políticas ou coas nosas estrategias como sociedades, non? E, claro, o que temos é isto xa ten uns anos, pero que sigue sendo, estes gráficos teñen uns anos, pero siguen sendo válidos, é dicir, temos unha disparidade entre o que é a evolución de emisións, que sigue saendo, sigue subindo, sigue cunha tendencia, en todo caso, a estabilización, pero con crecemento, e o que necesitamos para cumprir cos obxectivos do Acordo de París, que é unha caída prácticamente a chumbo, non? Unha caída rapidísima para cumprir con esos obxectivos de grado e medio ou de 2 grados. Esa fotografía que temos a día de hoxe prácticamente é inalcanzable isto. E prácticamente isto nos leva á adaptación. É dicir, non vamos ser quen de facer unha transición tan rápida a nivel global que nos permita cumprir cos obxectivos do Acordo de París. Eu creo que hai xente que é moito máis optimista, que di que, bueno, que sempre buscaremos solucións, pero eu, sinceramente, cando vexo os datos e vexo a evolución, teño poucas opcións para o optimismo e de aí sae a necesidade de tragar ás veces con cousas que non nos gusten e, desde logo, prepararnos moito para a adaptación. Eu creo que tamén estas son dúas mensaxes, non? Bueno, o camiño, por suposto, eficiencia enerxética, moita reducción de consumos. É dicir, non necesitamos só máis renovables e menos fósiles, necesitamos moita reducción de demanda enerxética ou polo menos, moita optimización da demanda enerxética, e temos grandes capacidades aí. E para iso temos instrumentos. Temos instrumentos técnicos, instrumentos económicos, instrumentos de diverso tipo para avanzar. Hai moito debate sobre os decrecentistas, en que medida, se queredes podemos entrar despois, eu non son decrecentista, pero desde logo sí son decrecentista de certos sectores, por exemplo, os fósiles, certos sectores económicos teñen que decrecer. E temos que aplicar políticas para que decrezan, para que se eliminen eses sectores. E o mellor, algunhas destas políticas de eficiencia enerxética levan a iso, a que a esos sectores moi ineficientes que deban desaparecer e ser sustituídos por outros. De acordo? Aquí hai moitísimo que facer. Sustitución dos fósiles. Pois, fundamentalmente, temos a grande alternativa que a electrificación, por un lado, e cando non chegamos coa electrificación, temos a alternativa do hidroxenio. Eu tampouco vou entrar moito en detalle aquí, pero ambas alternativas nos levan a moitas renovables. Necesitamos moita renovable para sustituir fósiles tanto vía electrificación, falarei despois do transporte, como vía esas fontes de calor ou esas cousas que non son electrificables na industria pesada, por exemplo, a través do hidroxenio, que tamén, dunha forma relativamente ineficiente a día de hoxe, pois teremos que producilo seguramente en grande medida a través, se non queremos agravar, obviamente, o problema climático usando outras tecnoloxías que son piores. Por suposto, temos tamén as posibilidades de compensacións ambientais, de plantar árbores, de usar a natureza como unha fonte de compensación. Aquí hai vías para facelo, vamos necesitar facelo, porque por moito, é dicir, unhas emisións netas cero, non implica que poñamos as emisións a cero. Seguramente vai haber sectores que sigan emitindo, que sea imposible reducir as súas emisións, pero, e, por tanto, temos que usar esas compensacións neses casos. Ahora ben, non podemos pensar que sectores como a aviación poden escudarse nestas compensacións para non facer nada. Que é o que históricamente levan dicindo. Necesitamos realmente reservar esas posibilidades de compensacións ambientais, é dicir, de captación de carbono de forma natural, para aquelas cousas que realmente sexan inevitables. Non podemos pensar que, como eu teño unhas tecnoloxías que non desenvolvín axeitadamente, pois me vou poñer a compensar e despois o resto da xente que se poña a construir renovables e que se poña a construir e que reduza as súas emisións e que faga moitos esforzos. Eu creo que isto ningún sector
e ninguna empresa debería entrar nesta dinámica. Bueno, por suposto, temos o Acordo de París, seguramente é o mellor acordo, podemos entrar despois un pouco nas chatas do acordo, e é o mellor acordo que poderíamos conseguir, pero como un acordo moi voluntarista, pois nos leva a isto, a que realmente as emisións vayan moito peor do que deberíamos. Temos pois a Unión Europea, que está tentando ser un actor proactivo neses acordos internacionais, a ver que pasa con estas eleccións deste domingo, porque pode cambiar muitísimo a situación e convertirte de ser moi proactivo a ser prácticamente unha rémora aí, se as opcións negacionistas acadan un peso específico moi grande no Parlamento Europeo e na Comisión Europea. Bueno, por suposto, temos que falar moito de innovación, de investimento, temos políticas de innovación, eu non vou entrar aquí, non teño tempo. Temos todo un debate de como facer isto, se temos que facer como no caso galego de poñer renovables moi subvencionadas desde os anos 90, con pouco control, e facer que as empresas fosen reducindo custos e madurando esa tecnoloxía. Eu creo que foi, seguramente unha opción moito máis cara do desexable. Podemos meternos máis en novas tecnoloxías que desenvolvamos máis a partir da investigación, de maneira que poñamos as tecnoloxías moito máis baratas no mercado, e non ter que facer uns sistemas de subvención ou de apoio público que, ademais, é moi ineficiente e pode encher os bolsos de determinados especuladores ou de determinados componentes do sector empresarial. Bueno, fixadevos que, de todas maneiras, estas políticas sí que tiveron o seu impacto. Aquí estamos vendo un pouco como evoluiu o custo do módulo solar. Como vedes, era moi caro a principios do século e foi baixando de forma moi significativa. Se situou a niveis moito máis baixos xa hai unha década. E iso ten en boa medida que ver coas grandes instalacións que se fixeron mediante ese learning by doing. En moitos países, lembrádevos que España aquí tivo un papel moi importante. Non sei se sabedes que na época do ano 2007-2008 España instalou máis placas solares en algún deses anos, creo que foi no ano 2007, que o resto do mundo xuntos. Non sei se sabíades ese pequeno detalle, e fixadevos que nese momento se produciu unha baixada brutal da curva de aprendizaxe. De maneira que España, ese goberno Zapatero, que foi moi criticado por isto, pero fixo un gran labor, un país pequeno, un país con poucos medios, fixo un gran labor a comunidade internacional porque conseguiu ese apoio de renovables, esa demanda a grande escala, conseguiu que outros produtores, fundamentalmente China, conseguisen rebaixar moitísimo os custos deses paneis. Bueno, aquí eu non vou entrar moito en detalle, pero hai unha entrevista miña sobre todo este debate das renovables en Galiza, como realmente temos que poñelo nunha visión máis xeral, que temos que evitar embarullar todos os problemas, poñelo como insolubles, e que cada problema ten a súa solución, moitos dos que dicía antes Xoan Antón. Non vou entrar en debate destas cuestións, ou en detalle agora nestas cuestións, primeiro porque veñen máis partes da xornada esta tarde e mañá que van tratar directamente estas cousas, pero aquí o deixo esta entrevista en Faro de Vigo, que foi de hai uns meses, cando realmente a min preocupoume ver esa fotografía que comentábamos antes, con eses desafíos e con eses problemas, e a situación que víamos non só en Galiza, sino a nivel global, cos factores retardarios de desenvolvemento de renovables, pero tamén de desenvolvemento de incentivos económicos ou de políticas públicas necesarias que non nos permiten ir nesa senda de reducción de emisións moi intensa que necesitamos. Bueno, vou entrar moi brevemente, non sei como andamos de tempo, en por que os economistas creemos que os incentivos son moi relevantes e que os prezos de contaminar, e en particular os prezos do carbono, son cruciais. É dicir, eu non me imagino chegar aos obxectivos, creo que é imposible chegar aos obxectivos que temos de descarbonización se non aplicamos
impostos ou mercados de carbono con prezos moi elevados que poñan os prezos ben, basicamente, e que leven aos consumidores e as empresas a tomar as decisións axeitadas. É imposible. Pode alguén dicirme, bueno, isto é moi impopular, isto é moi difícil políticamente, certo. Hai outras alternativas tecnolóxicas, certo. Eu non digo que sexa suficiente, pero é necesario, completamente necesario. Non podemos pensar en que o voluntarismo, a educación ambiental, os enxeñeiros, os decrecentistas van poder resolver isto con instrumentos que eles teñen ao seu dispor. Necesitamos realmente introducir medidas nun sistema económico como temos actualmente. Claro, se cambiamos de sistema económico, pois aí falamos de outra cousa, pero nun sistema como que temos actualmente necesitamos introducir estas medidas. Por qué? Primeiro, necesitamos que os prezos finais reflexen os custos, para que os cidadáns e as empresas actúen correctamente. Nestes momentos non está ocorrendo. Son un instrumento custo efectivo, é dicir, dentro das políticas que temos, son a política máis que nos leva a reducir emisións a mínimo custo. Poderíamos despois entrar, se queredes, no debate en detalle por qué. Non vos vou a contar as razóns, pero basicamente ten que ver cos incentivos aos axentes económicos que levan a que todo funcione dunha maneira máis ou menos automática sin necesidade de demasiada supervisión por parte de gobernos ou por parte de entidades, é dicir, de deixar xogar, por así decirlo, o funcionamento do mercado con ese prezo que recolla ben os custos das emisións. Promoven innovación, esas tecnoloxías que queren os enxeñeiros que introduzamos, fan esas tecnoloxías moito máis baratas en termos relativos con respecto a tecnoloxías suxas, fan moito máis rendible unha renovable con respecto a un ciclo combinado, por exemplo, un coche eléctrico con respecto a un vehículo de combustión. Fan un cambio importante de contorna, máis investimento verde, e obteñen recursos públicos, que son moi importantes tanto para financiar o cambio de modelo, aínda que eu tamén vos adianto que o cambio de modelo vai ter que ser financiado en grande medida polos recursos privados. É dicir, os sectores públicos teñen capacidades, os sistemas fiscais teñen capacidades, pero a grande cambio dese 80% que temos do fósil que está artellando todo o noso sistema económico, pasar diso a un papel moito menor vai levar a grandísimas cantidades de investimento de recursos económicos que van ter que vir en boa medida do sector privado, que poden vir tamén do sector privado cando induces a iso mediante ese tipo de políticas, porque fa rendible precisamente que actúe desa maneira. Pero tamén, e isto me interesa bastante, nos permite compensacións distributivas. Bueno, hai moitas experiencias con estes instrumentos a nivel global. Funcionan. No caso galego, pois, grazas a estes prezos tan elevados de CO2 que se produciron cando se empezaron a producir, pechou as pontes. Non tivo que vir un político, aquí se pecha as pontes. Pecharon de forma automática porque non eran rendibles. Isto que queremos conseguir. Porque imaginadavos que chega un político a pechar as pontes. Sería viable? Non. Isto sí que foi viable. Simplemente deixou de ser. Non funcionaba. Non daba cartos. Daba perdas. E no Reino Unido, por exemplo, que era un país absolutamente carbonizado, o efecto combinado do mercado europeo de carbono, cando estaban ainda na Unión Europea, máis dun imposto específico británico que suplementaba o prezo dese mercado que estaba moi baixo durante principios de século, levou prácticamente á desaparición do carbón. De acordo? Aquí tendes un pouco o papel, o mix da xeración de carbón no Reino Unido, que prácticamente no ano 17 xa desaparecera. Bueno, este é o prezo do CO2 en Europa. Vedes que estaba a niveis moi baixos, pero en torno ao ano 23 alcanzou xa o que os economistas creemos que está aproximado o custo social do carbono. É dicir, o que unha empresa ou un cidadán que emite unha tonelada de CO2 está causando en termos económicos, dano económico,
polos impactos que isto ten, que poden ser en torno a $100 por tonelada. Xa alcanzou esa cantidade, de maneira que este mercado europeo que cubre o 50% das emisións, entre elas do sector eléctrico, está empezando a funcionar e a lanzar incentivos importantes e está empezando a danar tamén, e está empezando a causar problemas cos tractoristas, non directamente deste mercado, pero sí indirectamente, con un montón de sectores que se sintan agredidos e nos está obrigando a crear os axustes en fronteira de carbono na Unión Europea. Pero fixadevos que este sector está máis ou menos controlado. Está en torno a 75 euros por tonelada de CO2 nestes momentos. De acordo? Estamos falando xa dunhas cifras moi significativas, moi superiores ás do noso entorno de países desenvolvidos. Bueno, esta idea tamén está aplicada polo mundo empresarial, sobre todo o que se chama o prezo sombra de carbono. As empresas, este é un exemplo de Ferrovial, levan anos xa artellando as súas decisións de investimento, cando creen que isto vai ser un problema, incorporando prezos sombra de carbono. De maneira que investimentos que antes eran viables deixan de serlo e, por tanto, hai un cambio de portfolio, un cambio da carteira moi completa. En Ferrovial foi brutal nos últimos 20 anos. Entón, introducen, imaginadevos, no comité de investimentos, ti tes uns beneficios dun investimento, uns custos asociados a ese investimento, introducen este prezo sombra de carbono, asumindo que en Estados Unidos vai haber un prezo de carbono de $100 no ano 2030 ou 40, introducen iso e xa lle sale unha decisión completamente distinta e proxectos de investimento que eran moi viables e moi rendibles deixan de selo e pasan a selo outros que eran moito menos rendibles, pero que cando incorporas eses custos comezan a selo. Bueno, por suposto, hai máis cousas que podemos facer. Temos estándares de vehículos que nos permitiron avanzar moitísimo, incluso en vehículos de combustión fósil. Vemos que en todos os países se reduciu moitísimo a emisión dos vehículos. Estamos facendo vehículos máis limpos, son estándares, non son prezos, pero son estándares. E as empresas teñen outra opción. Aquí temos un paper, María e eu, publicado hai uns anos, onde vimos como podemos aplicar outros instrumentos, por exemplo, en Inditex, que ten unha plataforma enerxética moi detallada de todas as súas tendas. O que fixemos foi deseñar un experimento, como en ciencias, que facíamos un tratamento a unha tenda, tiñamos outra de control que non recibía ese tratamento, víamos como a información que se lle daba sobre consumos enerxéticos, a esas tendas de Zara ou de Pull&Bear, conseguían importantes aforros prácticamente a custo cero. Temos cousas que facer, ademais dos prezos, pero, desde logo, os prezos son centrais porque, e claro, danan, causan dor. E ese é o problema que temos que facer, que ver como podemos xestionalo. Bueno, unha cousa que é moi importante que tamén teñamos clara, no caso galego, español, europeo, é que o mercado, que está funcionando bastante ben, cubre a mitad das emisións. Pero hai outra mitad de emisións que está do sector transporte, sector agrícola, que está en mans dos gobernos dos Estados membros. E os Estados membros teñen uns obxectivos cada vez máis fortes neste ámbito, que están vinculados, todo isto que vos estou contando do mercado europeo e dos obxectivos dos Estados, está vinculada ao que fai a Unión Europea de cara ao Acordo de París. E isto é moi importante que o entendamos cando pensemos tamén en renovables, cando pensemos en transporte, cando pensemos nas emisións ou na agricultura. Porque se cumprimos con eses objetivos que están ao lado da esquina, á volta da esquina, ano 2030, vamos ter que facer unhas reduccións moi grandes neses sectores que non están suxeitos ao mercado europeo de comercio e emisión, que xa ten un nivel de precios relativamente elevado. E España, en particular, non sendo un país dos máis ricos, pero ten unha posición relativamente comprometida, porque ten uns sectores difusos que aumentan moito emisións, con políticas moi inaxeitadas e compromisos moi fortes. Eu creo que este goberno, a grande falla que ten, é precisamente neste sector transporte. A pesar de toda esa retórica do cambio climático e das grandes... Temos un grandísimo problema que ten que ver precisamente con
con estes obxectivos españois, que eu non sei como se van cumprir o ano 2030, precisamente por sector transporte. Bueno, e aquí entra o libro branco. Non vou poder entrar en detalle, tiño 1000 transparencias, pero non vou poder entrar en detalle nelas. O Goberno encarga a un grupo de 15 expertos, 2 tercios economistas, 1 tercio xuristas, elaborar este libro branco con, basicamente, 4 temas. Posición do patrimonio, imposición de sociedades, novas formas de imposición, digitalización e demais, e medio ambiente. Esos son os 4 grandes temas. Eu estou na parte ambiental e, bueno, pro bono a todo isto, porque hai xente que por aí se cree que estivemos un ano aquí con grandes... Bueno, creo que os políticos tamén se creen que na universidade que estamos con bastante tempo ocioso, non? Non se dan conta de que, aparte de ter as clases, bastantes obxectivos de investigación e demais, non temos... Co cal eu estaba traballando fines de semana, verán e demais, e a verdade é que entrei porque isto era parte do PRTR. É dicir, os anteriores libros blancos españois, os gobernos de distinto cor os encargaban, os metían no caixón, porque, bueno, xeralmente os libros blancos non responden ao que o político espera, por unha razón ou por outra. En este caso, pensaba, bueno, como está no PRTR, para recibir eses decenas de miles de millóns de euros, pois terán que aplicarlo. Pero non, porque resulta que veo a invasión de Ucrania unha semana despois, unha semana antes de presentar o libro branco. Co cal o Goberno saiu dicindo que todo quedaba en suspenso e que non se iba a poder aplicar nada, e particularmente a parte onde eu estive traballando, que era enerxético ambiental. Bueno, eu creo que as cousas poden cambiar, depende de como queda a comisión, porque xa a comisión está lanzando nos últimos meses pois unhas pistas, ou está lanzando pois unhas, por así dicilo, chamadas ao Goberno español dicindo que non fixo nada do que se di neste libro branco e que iso é grave porque está dentro do PRTR. De acordo? A cousa pode cambiar, e das primeiras cousas que se van pedir é o que vos vou contar moi brevemente, temos seguramente moi pouco tempo, 10 minutiños, pero, bueno, basicamente España ten unha fiscalidade moi baixa. Nos o que fixemos foi buscar, dentro dos obxectivos españoles ambientais, tivemos que facer isto a man, prácticamente, chamando os ministerios, pero non había isto feito, un traballo moi detallado de cales eran os obxectivos e como estaban as emisións. Entón, cando había unha grande distancia, pois plantexábamos a alternativa fiscal. Puxemos moitísimo énfase nos paquetes distributivos, moitísimo énfase, moito énfase tamén en dar números, en avaliación, porque, claro, os políticos o que non queren son números. Moitas veces queren bla, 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 e queren, bueno, pues, hai que facer, pero cando lles das números, de dicir, pues, números non para dicirles que teñen que facer iso, sino simulacións, de dicir, pues, si queremos meter un imposto máis alto das gasolinas ou queremos modificar a fiscalidade eléctrica, estes van ser os resultados. Os resultados en emisións, os resultados recadatorios, os resultados distributivos, quen acabe pagando a factura. Entón, a cousa é distinta. De feito, prácticamente a prensa, se vedes a comezos do ano 22, que foi cando se presentou este libro branco, centrouse no capítulo que tiña números, que era o ambiental, os números máis claros. Todos os periodistas entraron dicindo algunha que outra barbaridade, como que queríamos subir a fiscalidade ambiental en 15.000 millóns, e que os expertos dicían, sabedes, isto non é así, porque eran ilustracións, eran simulacións. Pero, bueno, eu creo que isto é moi importante facelo con rigor, facelo o mellor posible. Bueno, detectamos 4 áreas prioritarias, eu vou falarvos moi brevemente de 2. A electrificación sostible, reducir barreiras á electrificación, que obviamente pode ter impacto en todo este debate tamén de renovables e demais. E despois o núcleo do traballo foi o transporte, que é o grande problema. Tamén temos un capítulo dedicado á circularidade, con moitas propostas que vai máis ao lado da xestión de residuos, tamén bastante por avanzar aquí, e o elefante na habitación en España, que é a auga. Aquí temos un capítulo destinado tamén a eses asuntos. Nos seguramente non tanto como noutros territorios do Estado, pero tampouco é que sexa aquí jauja a cousa. Pero en España realmente hai zonas que están en situación realmente dramática. Bueno, electrificación sostible. Por qué? Polo que vos contei antes. Sector clave para reducir fósiles mediante electrificación ou mediante
o hidroxenio. Que ocorre en España? Que temos moita barreira fiscal á electrificación, de maneira que é absurdo porque temos os combustibles fósiles cuns precios moi baixos, incluso en termos, non solamente en termos do que deberían ser, cando observamos o prezo de carbono que debería estar aplicado, sino en termos relativos, respecto a Portugal, Franza, Italia. Temos unha fiscalidade moi baixa dos combustibles fósiles e temos unha fiscalidade relativamente alta da electricidade. Por razóns diversas, moitas delas políticas, e con instrumentos que non son nada xeitados. Entón, o que propuñamos era reducir moitos destes impostos que afectan ao consumidor eléctrico, porque retardan a electrificación. Fixadevos, isto é un exemplo do que fixemos. Pois tiñamos un modelo que nos permitía introducir esa reducción de impostos, o aumento de impostos, modificábamos prezo, temos unha elasticidade de prezo de demanda, introducíamos esa elasticidade para ver como a xente se adaptaba a iso, sacábamos unha nova recaudación e sacábamos novas emisións. E despois tiñamos un módulo distributivo que víamos quen acababa beneficiándose ou pagando por esa medida. Neste caso, como é unha reducción do precio da electricidade, os prezos baixan, suben un pouquiño as emisións, non demasiado, porque o sistema eléctrico español é bastante limpo, estamos medindo emisións CO2, e temos unha perda recadatoria bastante relevante. Pero, fixadevos, o perfil distributivo moi bon. Quen se beneficia máis é o que menos ten. Estamos distribuindo a poboación en decilas de renda equivalente, os que están máis á esquerda son os que menos teñen, o 10% con menos renda. Fixadevos que son os que máis se benefician. Por qué? Porque son aqueles donde o consumo eléctrico supón máis do seu gasto. De acordo? Bueno, mobilidade. Sector clave. Moi contaminante e donde España ten un dos niveis máis baixos en termos relativos. Pero non o dicimos nós, o din os fabricantes de automóviles que no seu anuario, cando suman todos os impostos que ten asociado ao vehículo, gasolina, compra, o vehículo de circulación, o imposto de circulación e demais, salelles que España é dos países que ten menos fiscalidade deste tipo. Bueno, pois o lobby da automoción, despois de presentar o informe, sacou unha editorial en expansión, estamos falando de ANFAC, dos concesionarios, dos coches de aluguer, bueno, todo o lobby. Sacou unha editorial dicindo que éramos uns ignorantes, que queríamos penalizar absolutamente todo, que tiñamos unha posición completamente ambientalista radical e que íbamos destruir a industria. De acordo? Cando temos un sector do menos gravado e con gravísimos problemas ambientais e que, ademais, poñéndose nunha trincheira, non solamente non faz nada, sino que consigues que o teu sector pois sexa moi pouco competitivo, por exemplo, con respecto aos asiáticos, como estamos vendo agora co proceso de electrificación. Bueno, aquí o que propoñemos é subidas moi importantes da fiscalidade dos carburantes, da compra de vehículos, eso que particularmente lle fastidiou a ANFAC, a subida do imposto de matriculación, tamén impostos de consestión, bueno, unha subida, pero non porque queramos gravar todo, sino porque queremos redirixir o sector hacia, primeiro, unha reducción de emisións, que é moi necesaria, e despois a modelos moito máis sostibles. Fixadevos que o impacto xa é completamente distinto, suben moitos prezos, sube moito a recadación, pero tamén os efectos distributivos son negativos. Estamos falando da igualación de diésel e gasolina. Bueno, o que fixemos primeiro é intentar compensar. Facemos unha subida destes combustibles fósiles importante e facemos unha baixada da electricidade. E compensamos. Non perdemos tanta recadación, os efectos distributivos se compensan por un lado e por outro, e os efectos ambientais tamén se compensan. Sube un poquinho as emisións na electricidade, pero baixa moi considerablemente nos fósiles. De maneira que temos un paquete que é o dos 10.000 millóns de euros extra que daría ás arcas españolas, que foi o que compraron os xornalistas, de subir moitos fósiles e baixar a electricidade, a fiscalidade da electricidade. E fixadevos que o impacto xa moito mellor dese paquete, o impacto distributivo. Pero a maiores o que fixemos foi mellorar o impacto distributivo propoñendo
transferencias os que menos teñen. É dicir, esos grupos de renda que se ven enfrentados a maiores prezos enerxéticos, das gasolinas e demais, lle damos un cheque verde, como está pasando en moitos países. E intentamos compensar. E fixadevos que aí, incluso a primeira decila gaña despois deste paquete. E as outras decilas, en vermello, vense moito mellor que antes. Bueno, esta filosofía do libro branco, podemos facelo rural urbano, que está basada nun artigo de opinión donde eu dicía que isto era como tiñamos que progresar para unha transición ecolóxica xusta, publicado en El País hai uns anos. E donde falaba destas compensacións de tipo de cheque verde e despois falaba dun segundo tipo de compensacións que tiña que ver coas subvencións, por exemplo, a vehículos eléctricos ou coas subvencións a PV, que nestes momentos están moi concentradas nas rendas moi altas. É dicir, quen está recibindo esas subvencións? Os que máis teñen. Fixadevos, temos aquí unha cifra. Quen leva as subvencións dos vehículos eléctricos? Os que máis teñen, as decilas de renda máis altas, que tampouco nin o necesitan, non teñen problema de acceso a capital e comprarían igual eses vehículos. Non temos adicionalidade ambiental. Temos que actuar aí tamén, redirixir todas estas axudas e se aplica tamén ás fotovoltaicas a nivel doméstico aos grupos de renda máis baixos. Bueno, podería estar falándovos un montón de tempo disto, pero non teño tempo demasiado para entrar, se queredes despois podemos falalo no debate, pero deixademe falar un pouco de o Goberno español non solamente non tomou en conta as nosas propostas, ninguna delas, fiscais, sino que tampouco tomou en conta as propostas redistributivas. E fixo o contrario, porque sabedes que cando foi o grande paquete compensatorio do gabinete Sánchez, moi similar ao de outros gabinetes de outros países europeos, tampouco criminalicemos o goberno español, porque foi o que fixo basicamente todos os países europeos, gastándose unha parte moi importante do PIB en estes paquetes compensatorios que levaron unha reducción de impostos enerxéticos a solucións xeralistas, donde todo o mundo recibía esas axudas compensatorias, eses 20 céntimos que cobraba un tipo que aparecía cun Porsche Cayenne nunha gasolineira e unha persoa que aparecía cunha motocicleta. Ese é o tipo de compensacións que tivemos en España, absolutamente absurdas desde un punto de vista ambiental, desde un punto de vista enerxético, porque estamos moi dependentes de países como Rusia, que se benefician deste tipo de políticas, ou, por suposto, desde un punto de vista de equidade social, porque estamos derivando un montón deste diñeiro a xente que realmente non o necesita. Bueno, pois nós fixemos un cálculo de cales foron os efectos disto noutro traballo. É moi decepcionante, porque, fixadevos, fixémonos no amarelo. Isto é, que teria pasado, é un contrafactual, que teria pasado se o goberno español non fixera nada? Sacamos datos do Fondo Monetario Internacional, de como terían subido os prezos, e vemos como se ve afectada a poboación de menos e máis renda. Algo que nos esperábamos, verdade? Os que menos teñen se ven máis afectados. Unha maior parte da súa renda pérdese, porque suben moitos prezos enerxéticos e son unha parte moi importante do seu orzamento. Isto foi o que fixo o goberno español. Despois de meter un 3% de PIB, conseguiu, sí, mellorar un pouquiño, baixou un pouco o impacto, pero fixadevos que o impacto regresivo é igual. Non cambiou a fotografía, verdade? Seguimos tendo, por qué? Pois porque non foron boas políticas compensatorias. Foron políticas xeralistas que afectaron a todo o mundo e non se concentraron nos que menos teñen, que en teoría era un dos obxectivos dese tipo de políticas. Bueno, isto é a aplicación con 7.500 millóns de euros, que foi o que se gastou o goberno español nese ano 22, moita pasta, moito diñeiro. Collemos ese diñeiro e aplicamos o que dixemos no libro branco, deixando as últimas 4 decilas sen compensar, a xente con máis renda en España, e concentrándonos nas 6 primeiras decilas. Aquí tamén hai clase media. Fixadevos que perfil máis distinto distributivo, verdade? Comparade isto con isto. É o mesmo diñeiro, 7.500 millóns de euros. E isto, que tamén é mellor, é unha política
de darlle unha cantidade igual a todos. É un lump sum, o que chamamos economistas lump sum. É moito máis fácil. Non facemos transferencias a grupos diferenciados, facémoslo a toda a sociedade, pero damos, non sei, 100 euros por familia, ou 200 euros. Eses 7.500 millóns divididos por todos os fogares. E fixadevos que o impacto é mellor. É mellor que este. É menos regresivo. Por qué? Pois porque eses 100 euros son moito máis para un que ten menos que para un que ten moito. De acordo? De maneira que, bueno, máis propostas que fixemos, pois fixemos unha proposta no ámbito da aviación, de novo entrou o lobby da aviación dunha maneira moito máis taimada, por así dicirlo, moito, casi pior, non? Porque ao cabo duns meses presentáronse en Madrid un informe de Deloitte que replicaba, non mencionaron o libro branco, nos facíamos unha simulación de 7,85 euros por billete e replicaba ese informe, en teoría, esa cifra, que é unha cifra moi modesta por billete de avión, que xa está aplicada, por certo, por moitos dos países que mandan turistas a España, replicaba isto e viña a dicir que íamos fundir a industria turística española porque non sei que tipo de elasticidade de precio aplicaban, pero se iban a reducir moitísimos turistas e, por tanto, moito desemprego no ámbito turístico. Xuntáronse en Madrid nun grande evento todas as grandes aerolíneas para presionar o goberno español co sector turístico, non mo lo perdades, e dixeron que, por favor, isto non se pode, fixadevos, 430.000 empregos, 11 millóns de turistas. Eso non mencionaba o libro branco, pero é unha resposta ao libro branco, porque tiñamos esa proposta dun imposto sobre a aviación, ademais do imposto de queroseno, pois precisamente para matar un pouco a demanda, pero dunha maneira moi, moi gradual. Bueno, isto é as dificultades que temos para avanzar, donde pois un grupo de académicos que fan o que poden, de repente se enfrentan a isto, non? De uns informes que piden as grandes corporacións para paralizar, non? Calquera avance nese eido. Bueno, eu creo que xa vou acabar aquí. Eu deixaría estas conclusións. Temos un grande desafío, unha preocupación científica máxima, eu creo que nestes momentos. Quen negue isto, pois, eu creo que ten pouco coñecemento. Temos un camiño moi pedregoso. Os políticos que nos intentan vender, eu creo que estas historias de transición ecolóxica moi positiva para todos, é errado. A transición ecolóxica é costosa en moitos sentidos, na paisaxe, nas rendas, en sectores que van desaparecer, no custo do transporte, en moitos temas vai ser moi custosa. Isto implica que hai un montón de forzas que están intentando parala, retardala, forzas de diverso tipo, lobbies empresariais, plataformas, hai de todo por aí, e hai que telo en conta. E temos que intentar, eu creo que xogar con dúas cousas, ter as políticas axeitadas, os incentivos axeitados, ter políticas non solamente que incentiven, sino que sexan xustas, non? E no caso galego, pois antes comentábamos, non? Que necesitamos que as políticas de expansión renovable sexan xustas socialmente, non? Pero tamén necesitamos que sexan xustas as políticas de mitigación no transporte, por exemplo. E para iso temos alternativas compensatorias que podemos aplicar. Non é algo... Cando dicíamos nos isto no ano a mediados do 22, que eu intentei participar no debate todo o que puiden, e pedía ao goberno, pero non fan isto os 20 céntimos, é un disparate, fan outro tipo de políticas. E desde Madrid dicían que non, sabemos que é o axeitado, pero non temos os medios. Como que non hai os medios? É dicir, non é difícil facer un lump sum, como que nos propuñamos. Se nos pudemos calcular, ademais, esas compensacións para deixar as 4 primeiras decilas, temos que ir montando estes medios tamén para o futuro, non? E fixadevos que hubo un momento en que, cando se suprimiu dos 20 céntimos, aplicaron algo parecido ao que propuñamos nós, pero de novo foi un fiasco, porque resulta que pedían tales
eses 200 euros que non sei se vos lembrades, que puxeron para solicitar, pedían tales requisitos de entrada, había que ter un certificado electrónico, había que facer a agencia tributaria, que eu non sei canta xente levou iso, pero ese tipo de políticas non son as axeitadas. Queremos chegar a xente que menos ten, non podemos pedirlle certificados electrónicos en 1000 papeles, porque senón non vamos ter éxito. Bueno, eu creo que é tamén necesario vernos como parte do problema, por suposto, como emisores, como xente que ten, ademais, recursos para esta transición, por tanto, parte da solución, pero non poñernos, bueno, aquí estamos nós, nos vamos aparte, non? Somos parte dun entorno moi complexo, eu creo que temos que debatir isto en toda a súa medida, non? Porque se collemos debates moi parciais, seguramente, bueno, pues vamos a acabar tendo razón nese debate parcial, pero seguramente perdéndonos a fotografía máis completa. Por suposto, encantado de, se non dá tempo neste debate, aí está o meu correo, tamén está a miña página web, onde moitos dos artigos de prensa, artigos académicos están disponibles e poden baixarse e lerse. Pouco máis. Grazas. Escoitase ben, sí. Bueno, pois, incorporadas á mesa a profesora Regueiro, imos abrir sin máis a quenda, non? De intervencións. Non sei se temos micro para... Hola, ¿se escucha? Sí. Ah, sí. No pude venir en la mañana, entonces, nada, tenía una consulta al profesor, sí, y es como muy específica y a la vez bastante amplia. Y claro, quizás no trata en específico de lo que abordó en su presentación, y es a partir de la primera parte en donde usted traza un panorama, digamos, de la compleja situación actual, de una de sus expresiones, la elevación de la temperatura, y traza una suerte de diagnóstico, y ahí cuando llega la parte de quiénes son los principales causantes de esta situación, ocupa la palabra culpables, habla de la energía. Entonces quizás como muy abstracto. Entonces no sé si quizás la pregunta es si pudiese complejizar eso y, por ejemplo, ahí dar cuenta de, usted tiene datos, no sé, de quién consume, quién se beneficia en energía, qué territorios son afectados, quizá a nivel mundial. Y en relación a eso, igual, quizás también una reflexión, pensando la economía en sentido amplio, de qué estilos de vida se sustentan con esa producción de energía. Eso, y muchas gracias por la jornada. Pois, sí. Entendo que para o profesor Lavandeira, non? Sí. Sí. Bueno, a ver, claro, máis que enerxía, o que está detrás de todo isto é os fósiles, non? Os combustibles fósiles, é dicir, o sector enerxético vinculado ao uso deses fósiles, que poden ser carbón, gas, petróleo, non? E claro, eses fósiles, fixadevos, aquí non sei se se ve, ao mellor non se ve, non se lee a tanta distancia, pero hai, pois, por exemplo, o uso enerxético industrial é un 25%, pois dentro dese 73%. O transporte é un 16%, pero está subindo de forma importante. Non puxen aí unha transparencia onde vía un pouco a evolución das emisións de distintos
enerxéticas de distintos sectores. O uso en edificios tamén é un 17%, non? Quero dicir que temos, e despois temos, digamos que outro tipo de emisións que aparecen en menor medida. A que eu que diría é que este sector enerxético, non por sector enerxético en sí, sino por sector consumidor a grande escala de fósiles, non? Nós podemos ter un sector enerxético, imagínate, no futuro, que non dependa destes fósiles, ben porque temos renovables, ou ben porque temos máis nuclear, e donde o seu peso, o mellor, decae de forma moi considerable, ou porque temos unha electrificación do transporte, e esa electrificación prodúcese con un esquema, cun mix moi renovable, non? Pero, digamos que eso sería un pouco a fotografía aí. Mi consulta era para especificar más a los actores, no sé, por países, en términos geopolíticos. Claro. Sí, hombre, a ver, estamos falando de temas globais, lóxicamente, o mundo desenvolvido, pois, cando vemos emisións per cápita, son moito máis elevadas, pero tamén temos o que está sucedendo a nivel global é que países emerxentes como China ou India pois teñen un mix enerxético bastante indesexable, non? Con moito carbón, incluso expandindo o carbón en ocasións, de maneira que a fotografía non é tan simple como mellor podía ser hai anos, non? Porque por un lado temos países con consumos moi elevados enerxéticos que ao mellor se están reducindo por eficiencia enerxética e porque hai un cambio no mix productivo e, por tanto, ese sector enerxético que ao mellor o consumo per cápita sigue sendo moi elevado, pero as emisións per cápita provenientes de aí dun país como Portugal ou como España, pois xa empezan a ser non tan preocupantes como hai anos, e noutros países, pensemos en China ou India, pois podemos estar con consumos crecentes e, ademais, con mixes que non son aceitados, non? Despois temos outros países, bueno, Sudamérica, por exemplo, donde o mellor o problema climático ven máis por outras vías, non? Estou pensando, antes mencionaba Brasil, pois, Perú, Ecuador, donde temos, por suposto, consumos enerxéticos e temos tamén emisións asociadas a estes consumos, pero ao mellor a política pública pode ser moito máis eficiente pois cando se diseñen sistemas de conservación de selvas ou de forestación, de evitar deforestación, etc. O cal, por suposto, non se lle pode pedir a países con baixa capacidade económica, ten que haber un concerto internacional porque están dando servizos globais, non? Pero, bueno, aí pode vir tamén políticas un poquito máis matizadas que non son exactamente extrapolables desas que temos en Europa ou incluso en China, non? Que podemos ter políticas máis ou menos similares. Os chineses teñen un mercado europeo, un mercado de comercio de emisións moi similar ao noso, por exemplo, desde hai anos. Si podo complementar. Me imagino que vostede poderá ter acceso ás presentacións na web do Consello, pero, se non, ten acceso libre o que é a información estatística destas evolucións na Axencia Internacional da Enerxía, porque na exposición anterior o comentamos, e tamén no anuario estadístico de British Petroleum, ou esta mesma que está aquí en pantalla, a World Walling Data, e aí pode sacar leccións que complementan moi ben o que acaba de dicir o profesor Lavandeira, tanto a nivel xeopolítico estratégico na propia Unión Europea ou en Europa, co papel destacado de China, o papel fundamental agora no corto plazo da India, como intermediario tamén de Estados Unidos. Pero, xa lle digo, aí ten moitos datos, ademais son moi fáciles de entender, e enseguida pode facer unha composición de lugar completa. Gracias. Sí, aquí a primeira fila. Bueno, en primeiro lugar, os meus parabéns aos dous poñentes, porque realmente situaron moi ben a problemática. E a miña pregunta, ou dúas preguntas, porque vou concentrar nunha, ten un plantexamento global, pero que vai a repercutir
e nos prezos tamén ao final, non? Me refiro aos custes ambientais e aos custes sociais, non? Nese sentido, creo que hai dous debates, cada un referido a un coste ambiental e ao coste social, que non están, de momento, suficientemente ben tratados e creo que incluso en algúns aspectos ignorados. Refírome, por exemplo, no debate ambiental a cuestión da biodiversidade. Hai un debate internacional bastante serio, pero que aquí vexo que non digo aquí concreto, sino en general, que é o valor intrínseco e o valor instrumental da biodiversidade. Parece que a biodiversidade é un dogma, valor intrínseco, pero está debatido neste momento as dúas opcións. E as dúas opcións dan origen a formulacións e solucións moi concretas que nos poden estar afectando moi directamente a Galicia, a pesar de que sexa un plantexamento, vamos a decir, moi global ou como moi filosófico. Hai unha relación directa e digamos que hai unha comunicación directa entre esas dúas alternativas e as solucións finais que se adopten. Por unha parte, a outra cuestión no impacto social, hai un aspecto que tamén se citou, que é a aceptación polas poboacións afectadas de diferentes alternativas, concretamente renovables. E hai algo que se puxo en práctica en Dinamarca, que xa se dixo que era unha pioneira neste sentido, que son as conferencias de consenso ou similares. Que, para min, a única maneira seria de enfrontarse con o problema de aceptación de unha situación tan complexa como é, por exemplo, a instalación dun parque eólico. Que eu saiba, en Galicia non hai ningún exemplo de conferencia de consenso. Eu digo porque desde o Consello, cando estaba eu un pouco encargado da sección de patrimonio, cando foi o das vacas tolas, falamos da necesidade de que había que poñer en práctica estas cuestións. Mais adiante, diante dun conflicto fluvial que houve en Sarria e tal, que tuvo bastante repercusión na zona, tamén intentamos, iso xa foi unha proposta moito máis concreta, que o Consello asumira os custes, vamos chamarlle mediáticos e económicos, que supoñía poñer en práctica unha conferencia de consenso. Dada, digamos, a dimensión que tiña a iniciativa, a levamos digamos, ao órgano máximo do Consello, que é o plenario. Ali dixeron que estaba moi ben, pero que non estábamos preparados, e non se puxo en práctica. Pero coido que conferencia de consenso ou calquera outra cuestión é absolutamente necesaria empezar a poñer en práctica. En España hai moi poucos exemplos, casi todos no eido sanitario. Creo que, por exemplo, temos na actualidade a cuestión de Altri, todo o que se está falando, tanto desde o punto de vista da empresa como desde o punto de vista dos colectivos, non teñen nada que ver con unha conferencia de consenso. Creo que é o contrario. É un debate demorado, pensado e razonado. Bueno, non sei. Moitas gracias, profesor Díaz Cierro. Eu vou a contestar un pouco, empezando polo último, polo coste social e pola conferencia de consenso, incluso, como vostede ben citou, o modelo danés, que é o que eu máis estudiei para poder entender un pouco o que pasaba en Galicia. A min o que me sorprendeu en aquel momento era que, por exemplo, en Dinamarca, cando se levou precisamente esa proposta de consenso, de participación de todos os axentes, o que eles chaman un modelo integral, era que teñan a idea do que eles chaman un win-win, que todo o mundo iba a ganar. Se todo o mundo, de forma común, civilizada e completa, expoñía o que sería os seus deberes e as súas obrigas, o que podía ganar ou perder, sería a única forma de que ese modelo fora adiante. E, como dixen, non sendo un modelo perfecto, o modelo danés pode presumir de que é o modelo que se utilizou de referencia en prácticamente todo o resto de países europeos, en España non, e que, ademais, o que é a tensión social é mínima. Pero outro elemento importante, o tecido empresarial, neste caso en Dinamarca, E.ON, pois é unha empresa que está funcionando, facturando e que non ten perdas empresariales. Entón, bueno, vendo o que está pasando ahora con esta tensión xudicial, onde hai promocións paradas, onde hai aquí unha persona que está representando unha actuación extremadamente lesiva co entorno, como é que está pasando en Amil, en Moraña, coido que, tendo en conta xustamente as palabras que utilizaba o profesor Xavier Lavandeira para concluir a súa intervención,
temos que facer unha intervención neste ámbito eólico, pero sírvenos para calquera outro que sea colectivo e integral. Non podemos arramplar con todo, porque eso non é un luxo, eso xa sería, desde o meu punto de vista, acabar. Que se pode facer? Eu coido que se pode facer. Eu coñezo en Cataluña algunha iniciativa a nivel moi micro que se fixo, tamén vinculado ao ámbito eólico, pero tamén hai que decir que en ese caso o modelo de promoción é diferente, porque é baixo cooperativa, como fan en Dinamarca. Entón, claro, xa todo o cambio está como que na base, non? Claro que se pode facer. É dicir, eu solamente vou citar un detalle que a mí me chamou poderosamente a atención cando no seu momento, no 2010, estaba facendo a tese de doutoramento, non? Que se veía que na normativa era imposible que unha administración pública participara como accionista dunha empresa enerxética. Pero que iso non ten sentido, porque a propia Xunta de Galicia é accionista en parques eólicos. En Dinamarca, co seu marco xurídico, un propietario dun solar eólico que antes facíamos referencia, tiña a opción de ser tamén accionista. Pasa en moitos sitios e non pasa nada. É dicir, o importante é ver que esa actividade ten un retorno sobre o territorio e non que lesiona o territorio e parece que os propietarios e os habitantes que sempre están aí como que estorban e solamente o que importa é producir. Claro que estamos a favor das enerxías renovables, pero dunha forma ordenada. Entón, sí, coido que este tipo de actuacións máis colectivas, unha conferencia de consenso, ou chamémoslle de outra maneira, para mí sería fundamental. Nesa actuación ou noutras que nos están afectando en este momento que son dun impacto tremendo. Non sei se lle respondín ao que vostede quería plantexar. Deixolle para o profesor Lavandeira a parte máis ambiental. Sí, bueno, por suposto. É dicir, eu creo que hai que... É dicir, aquí, por un lado, este tipo de iniciativas poden xogar un papel e senón tamén as propias regulacións públicas poden xogar tamén un papel, garantindo unha integridade ambiental de todo o proceso, garantindo que os beneficios quedan en boa medida localmente, que afectan o tecido productivo do país, onde se introduce isto. Eu creo que hai moitas maneiras, e de feito non entrei en detalle, pero aí nese artigo na prensa podes ganando un pouco distintas alternativas, e tamén no propio libro branco nos, por exemplo, falamos de que a fiscalidade ambiental autonómica, que en algúns casos grava precisamente desenvolvementos renovables, que é perfectamente justificable e que pode ser unha maneira de captar en parte rendas, non se di así directamente no libro branco, pero eu creo que o que tamén é moi importante é que poñamos ben toda a fiscalidade, non poñer ben esa, de repente o dos fósiles, porque senón acabas facendo un mix que non é axeitado, non? De maneira que sí, eu creo que temos que artellar, non só aquí, en xeral, a nivel global, para facer factible esa transición que é tan complexa e tan demandante, porque non estamos falando de... Claro, aquí hai xente que ao mellor pensa, bueno, aquí con 4 eólicos, 4 placas... Estamos falando dunha grandísima transformación, porque temos que sustituir unhas cantidades enerxéticas brutais de fósiles, non? E isto implica mariño, tamén temos problemas no mariño, é dicir, implica un montón de cousas que temos que recoñecer. Sobre biodiversidade, eu, moi de acordo que é un factor clave e que, de novo, pode entrar en toda esta cuestión da integridade ambiental, pode haber sitios que non sexan en absoluto desexables para introducir, incluso con toda esa fotografía tan demandante que temos a nivel global, que iramos protexerlos, porque son completamente singulares, porque son moi importantes desde un punto de vista da biodiversidade. Non sei se en todos os casos é así. Eu creo que tamén temos que ser quen de distinguir espacios que son moi relevantes nese sentido e outros que poden ter un valor, pero que fagamos un custo-beneficio tamén. E en todo caso aquí tamén entra un pouco como artellar
artellar isto, non? É máis complexo. Eu acabo de estar nun congreso, un workshop máis ben, hai un par de semanas, de estudantes de doutoramento de Economía Ambiental, en Cataluña, e había un estudante que presentou unha tese moi interesante sobre pagamentos por biodiversidade na agricultura catalana, non? E eles tiñan xa un nivel de granularidade tal de datos que permitían facer pagamentos para compensar mellores prácticas para protexer a biodiversidade dunha maneira bastante viable. Esa podería ser unha opción. Ou unha opción sería utilizar a alternativa fiscal. Nos, por exemplo, no libro blanco temos bastantes propostas que teñen ese objetivo, impostos de fertilizantes, metemos unha serie de impostos de grandes instalacións industriais e gandeiras. Están pensadas un pouco tamén con ese objetivo de introducir no sistema fiscal medidas que protexan, pois eso, tamén a biodiversidade. Seguramente menos precisas que o que podes facer con estes datos tan bons que temos xa, non? Este home era capaz incluso de simular con eses datos que viñan de agrónomos, precisamente, de xente da Escola de Agrónomos, eran capaces de simular, bueno, pois se facemos isto, que vai pasar? E entón, xa aí, claro, permítete facer unha intervención pública ou mecanismos de intervención pública moi precisos e moi axeitados, non? Mellores que meter un imposto, non sei, de fertilizantes ou un imposto de... Unha cuestión. Con respecto ao da perda de biodiversidade, que é un dos 7 grandes problemas ambientais globais, non? Estou pensando agora, nos explicamos ao noso alumno de cuarto de Economía nunha materia que se chama Desenvolvemento Económico e Sustentabilidade. E claro, a perda de biodiversidade está relacionada cos outros 6 grandes problemas ambientais globais: o cambio climático, a afectación do sistema enerxético, a sobreexplotación de recursos mariños, de recursos alimenticios, etc. E poñemos o caso que nos últimos anos está chamando a atención, que é o caso do deterioro da zona de Sumatra e Borneo, que é considerado un dos hotspots a nivel mundial, non? É dicir, como esa biodiversidade en moi pouco tempo está desaparecendo e se está machacando. Por que facemos isto? Unha, primeiro, para dar constancia do impacto global que ten a perda de biodiversidade, como está relacionado con outro tipo de actuacións. Pero tamén, ao mesmo tempo, cos impactos locais, o que vostede facía referencia do que pode pasar aquí en Galicia con outras actuacións. Entón, por exemplo, a fiscalidade ou a... como se chama? Pagos por servicio. Sí, pois pode ter, claro, dependendo do entorno, podería ter certa aplicación. Que é unha problemática complexa? Sí, pero é unha necesidade urxente de atallar tamén. Eu, personalmente, coido que a veces topámonos tamén co teito de cristal da política enerxética ou, bueno, política enerxética, política económica, que é a premura de querer reparar todo e non é nada doado, pero sin duda, desde o meu punto de vista, vela nesa percepción global, pero a par tamén local, e actuar en cada ámbito cos medios que máis conveña. Sí, a respecto desta cuestión da pregunta e das vosas intervencións, eu creo que é unha cuestión fundamental e me permito achegala, non? É a cuestión normativa, é que é un problema basicamente regulatorio, non? É dicir, nos damos ao final, atopámonos co problema da regulación. E que temos en Galicia? É que en Galicia non temos regulación. As áreas de desenvolvemento eólico famosas do 1999 non existen. O Regulamento Europeo, moita xente di que o Regulamento Europeo establece a preferencia, cuidado, a preferencia para as bombas de calor e para a repotenciación. No que son parques novos, hai un elemento fundamental que é o que falta en Galicia e que está tanto no regulamento do ano 2022 europeo, que previamente se faga unha avaliación ambiental da zona integral. E aquí non a temos. Por iso temos parques en rede natura. E por iso non incorporamos o factor biodiversidade e resulta que quen ten que facer todo isto é por vía de recurso a Sala do Contencioso do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Neste momento é quen ten que estar facendo. Iso é fundamental, saber a normación, e non vou entrar na cuestión fiscal, porque eu creo que xa o profesor Lavandeira xa o dixo ben, pero normación para 3 cousas, ou regulación para 3 cousas. Onde
Por tanto, cumpre unha avaliación ambiental integral e dicir, aquí por razóns de biodiversidade non se pode. Aquí non se pode porque resulta que está o núcleo rural pois a menos distancia e aquí non se pode poñer. A segunda cuestión é como se compensa a comunidade local. Que mecanismos se arbitran. Pero isto nos leva a terceira, que hai que reformar, e iso xa non pode facelo Galicia solo, hai que reformar a lei do sector eléctrico e pasar dun sistema de autorizacións, é dicir, se ambientalmente posible, aquí pode abrir quen queira, porque é un sistema de autorizacións, a un sistema concesional. E por iso, para mí, ten tanta importancia a proposta do profesor Aymerich, non? Si decimos, consonte co artigo 131 da Constitución, é unha lei aprobada no Parlamento de Galicia, que o vento é un recurso esencial, entón Galicia, o poder galego, podería, en réxime concesional, é dicir, a concesión é un dominio público ou un servizo público, atribuílo en réxime limitado, é dicir, non me entran autorizacións todas as que haxa que dar, se cumpren a legislación, sino que simplemente decido quen vai, e en ese sentido sí que podemos, como facía o sistema cuasi concesional do goberno bipartito, premiar a participación das comunidades locais, premiar esas conferencias de consenso, etc. etc. E unha cuestión, eu creo que ese instrumento que falabas das conferencias de consenso, eu creo que na eólica mariña sí que deberían ter un ámbito moi importante, porque aquí tamén outra cuestión fundamental localmente é que o mundo da produción e o mundo do consumo, asociacións de consumidores e produtores, nomeadamente os produtores primarios, como conectamos estes intereses co que nos falaba o profesor Lavandeira de que efectivamente non podemos decir, porque os dous profesores non deixaron moi claro, que temos tamén en Galicia, que efectivamente en produción de electricidade estamos moi avanzados, pero en produción de enerxía estamos nese 79%, non? Que víamos, non? Pero eu quería insistir na cuestión regulatoria, que é fundamental, e isto eu creo que casi de conclusión, non? É dicir, introducir, reformada a lei do sector eléctrico, a cuestión concesional e decir, por unha reforma da lei eólica de Galicia, onde, e previa unha avaliación ambiental, onde se poden seguir instalando parques de nova creación. Relacionado con eso, Xoan, entón, unha cuestión. O vento é un ben libre, o que, por exemplo, que estudiou a Premio Nobel Eleanor Armstrong, que a famosa tragedia de los comunes, pois aquí en Galicia replícase tal cual, non? De quen ten acceso, é un ben libre, pero non todo o mundo se pode beneficiar da súa explotación. E despois, con respecto ao que diste o cambio normativo, si recorda que nesa avaliación ambiental está o que nós chamamos moitas veces coloquialmente a trampa dos 50 megavatios, é dicir, un territorio onde podemos instalar 100 megavatios, sabemos que se hai menos de 50 megavatios temos unhas facilidades administrativas, chamemos así, bueno, pois entonces reparto en cantos, vale, eu favo 4 de 25, non? Quero dicir... Pero afortunadamente xa temos a ver que o Tribunal Supremo non a tire, pero contamos con polo menos coa teoría, con unha teoría jurisprudencial potente de que é un fraccionamento e por que hai que considerar... Pero eso podería estar tamén claramente establecido na norma, que é como ten que ser, non? Porque os vacíos legais ou a parte alegal é o que dá esas interpretacións. Mira, non para abrir debate, senón simplemente para precisar un pouco a complexidade do problema. En relación que a biodiversidade, poño só un exemplo, hai unhas cantas illas do Pacífico que aumentou a biodiversidade nos últimos anos, pero por que? Polas especies que se introduciron novas. Por lo tanto, non é só un problema de cantidade, é un problema de calidade. En Europa, en Galicia moito máis, admítese que non hai espacios naturais, que todo un proceso heredado dun proceso histórico moi longo. Por lo tanto, é algo que non é tan fácil de definir ni de medir. Eu quería ver como fixeron os cataláns, pero realmente a cuestión eu coñezo e admiro moito, por exemplo, os tratamentos da paisaxe que fan en Cataluña, pero tamén teño as miñas dúbidas sobre a viabilidade e a realidade de todo eso. E en cuestión, a cuestión normativa que pensaba traer ao conto pola tarde, hai unha cuestión que efectivamente, totalmente de acordo que hai que mellorar moitísimo máis a norma e todo eso, pero tamén a interpretación da norma.
Porque, vamos, non podo generalizar. Son 2 ou 3 sentencias do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en relación coas eólicas, no que aplicaban o principio de precaución. Pero a min hai unha cuestión que non me convence moito, porque ali a mera sospeita de infringir no principio de precaución, cando realmente o principio de precaución, cando se creou, non era mera sospeita, era sospeita fundamentada, que non é o mesmo. Porque a mera sospeita introduce a arbitrariedade. E a sospeita fundamentada exixe moito máis. Está. Bueno, en relación co que sinalaba o profesor Pérez Lema, eu quero chamar a atención sobre un traballo que publicou o Consello da Cultura, un estudo sobre o impacto a relación dos parques eólicos co patrimonio natural e cultural en relación co que algunha das cuestións que formulou o profesor están aí expostas. Pero, bueno, as miñas preguntas iban unha para Rosa, outra para Xavier. Para Rosa, ti falaches na tua exposición de un tema que me parece moi interesante, que é o da trampa da enerxía en relación coa necesidade de materiais para a construción, a fabricación das instalacións tanto eólicas como fotovoltaicas, os límites os límites da disponibilidade desos materiais, e a mí me preocupa que a demanda tan intensa desos metais fai que explotacións que non serían viables noutras circunstancias por o elevado precio dos materiales si os sexan. Estamos falando de explotacións que teñen un grande impacto sobre o territorio, pola súa extensión, a transformación que supoñen, etc. Entón, bueno, non sei se nos poderías situar un pouco como está este tema en Galicia, que bueno, voulle chamar ameazas, temos un pouco nese sentido. E a Xavier, que mencionaches un pouco un momento antes nunha das respostas, cal é a capacidade que ten Galicia dende a súa autonomía para establecer medidas na liña que falabas de fiscalidade e redistribución. Ten capacidades para ello, estás exercendo, se está establecendo medidas nesta liña ou todavía cabe moito ou ten marxe de acción nese sentido. Gracias. Bueno, moitas gracias. En relación á trampa de enerxía, isto o que implica, como expliquei na exposición, é que cando queremos instalar parques eólicos ou fotovoltaicos, por poñer un exemplo, claro, vamos a necesitar unha serie de materiais, terras raras ou recursos críticos que son imprescindibles para elaborar ou ben as partes funcionais e motoras dese aeroxerador ou as placas fotovoltaicas. A medida que haxa menos disponibilidade, que vai a pasar? Pois que, lóxicamente, se vai encarecer o precio, ao final tamén o que é o ítem dese aeroxerador, desa placa fotovoltaica, se queremos manter os estándares de calidade. Claro, iso vai a depender, Teresa, da capacidade financeira que teña cada empresa promotora. Eu aquí en Galicia, en este momento non me consta, porque dos que están ahora mismo para instalarse, uns dos que teñen máis coñecemento son os que están ahora parados pola sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pero sí en zonas, por exemplo, do noreste de Europa, onde están facendo promocións eólicas, e hai empresas promotoras que o están facendo é reutilizando pezas e partes de outros parques eólicos que desmantelaron e optimizaron. Un pouco o que decía antes de empregar economía circular. E ao final ten que estirar hasta aí porque nos vai no custe non solamente económico, falo de custes integrales e custes tamén medioambientales. Se pensamos no que é o custe, voulle chamar de reciclaxe porque xa non sei ben que palabra emplegar, de desmantelamento dun parque eólico, dun aeroxerador, podemos facernos unha idea. Solamente poñer un detalle anecdótico. Nos primeiros parques eólicos que se instalaron en Galicia, nos contratos que as empresas promotoras firmaban cos propietarios dos terreos, había unha cláusula onde lle obligaban ao propietario do terreo a desmantelar os aeroxeradores.
Imaxinémonos calquera de nós que seamos donos dunha finca de monte, que estemos todos contentos porque nos poñen ali un aeroxerador, pero cando se decide desmantelar temos que facernos cargos desa tonelada de chatarra. Eu, francamente, volveríame tola, non sabería por onde empezar. Entonces, bueno, o que está pasando é isto. E con respecto ao repotenciamento que facía antes referencia, Xoan Antón, cuidado, porque o repotenciamento ten tamén unha trampa, e é que repotenciar non implica sustituir polo mismo aeroxerador. Non, cando repotenciamos, o que facemos é manter a potencia instalada ou se nos autoriza unha ampliación, pero xa vamos a poñer os aeroxeradores que temos agora. E os que temos agora son moito máis potentes e, polo tanto, moito máis produtivos que os que están instalados. Que hai que facer? Desmantelar os que están, os vellos, facer as novas canalizacións e zapatas de formigón e instalar os novos. É dicir, ao mellor pasamos de 10 a 4, pero máis grandes, máis potentes, máis custosos, etc. E aí tamén afecta ca parte fiscal que facía referencia antes o profesor Lavandeira. Ollo, porque aquí en Galicia, e nas dúas Castelas, temos o canon eólico, por chamar de unha maneira, ainda que en Castela chamase diferente, pero ven sendo o mesmo. En Galicia é un tributo que se fixa por parque eólico en función do número de aeroxeradores instalados a partir de 4. Claro, se eu teño un parque eólico que hasta ahora ten 10, tributo dunha forma, pero se eu eso transformo nun parque eólico de 3, xa non tributo. Vale, con isto non digo que non haxa que tributar, digo un pouco tomando as palabras que empregaba antes o profesor Lavandeira. Se falamos de tributación e falamos de impacto ambiental, témolo que modular para as distintas actividades, porque non é o mismo o impacto que pode ter un parque eólico que o ten, como dixen antes, non hai actuación impacto cero, pero tamén temos o impacto dunha refinería de petróleo, dunha balsa de lodos, de auga embalsada, dunha carretera, de cando se construye unha autopista, é dicir, ou a circulación avión, que está ahora mismo clamando o CEO dos impactos que ten. Xa non penso solamente nos jets privados, pero da aviación comercial. Entonces, Teresa, aquí en Galicia, que eu coñeza, actuacións específicas diferentes non as hai, está sendo o mercado a prover eses aeroxeradores. Cada empresa promotora normalmente ten detrás a súa empresa tecnóloga de referencia, de cabeceira, pero si é verdad que xa hai actuacións onde o que están facendo é novos aeroxeradores, pero ensamblados con pezas de segunda man que ainda teñen vida útil. Non é para nada un demerito ni unha perda de productividade. Falaba da repotenciación antes, simplemente era unha cuestión normativa e constataba, non opinaba. O Regulamento Europeo di que en casos de repotenciación non fai falta reavaliar ambientalmente. Igual que o caso da bomba de calor. E o imposto, o canon ambiental, é por aeroxerador, o cual quere decir que unha repotenciación é un negocio fiscal moi potente para o promotor, porque pagaba por 14, pagaba canon eólico por 14 aeroxeradores e agora por 3 vai pagar moito menos. Pero aquí, porque, por exemplo, en Castela sí que fai pola potencia, misto onde collen tamén a potencia. E que iso tamén a mí personalmente me parece máis xusto. É que é urxente unha reforma, porque isto é unha norma con rango de lei, todos os tributos teñen que estar creados en norma con rango de lei, está na lei de eólica de Galicia, de produción eólica de Galicia, e é urxente adecuar o canon non o número de aeroxeradores, sino a potencia. Claro, a potencia do parque. Ana, sí, que... Sí. Bos días. Eu son Patricia Gamallo, son do colectivo Amilsen Eólicos. Na nosa aldea estábase a construir un polígono eólico que foi paralizado cautelarmente polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia en 2 ocasións, pero esta última, a que consideramos que vai a ser exitosa, o pasado 8 de maio. Bueno, eles mandaron paralizar. As obras seguiron uns días despois, porque aquí faise o que a empresa lle dé a gana. Falabades de conferencia de consenso. Eu digo, que lonxe o vexo, porque claro, se lembramos ao inicio destas xornadas, que a mí me parecen super positivas, aquí díxose que claro, a Asociación Eólica Galega non podía vir porque non tiña día libre. Sin embargo, esa Asociación Eólica Galega foi quen atopou o tempo para organizar coa Xunta
unhas xornadas na Escola de Administración Pública para os funcionarios que teñen que revisar os proxectos. Aí sí atoparon tempo. E atoparon tempo tamén a Asociación Eólica Galega para reunirse onte co señor Gómez Besteiro. Aí tamén atopou tempo. Os colectivos que estamos vendo como destrozan os nosos montes, sin embargo, non somos recibidos ou contactados nin pola Xunta, nin polo señor Gómez Besteiro ou polo PSOE. Entón, como imos a chegar a unha conferencia de consenso? Si parece que andamos por camiños distintos. Podemos vir aquí e podemos ter a palabra, pero non temos a palabra en outros ámbitos. O mesmo, vos podedes vir aquí e podedes ter a palabra, pero non sei se isto vai a chegar á Asociación Eólica de Galicia. E logo, claro, de cada cousa que ides contando, pois nós temos os exemplos. Temos o exemplo de como se rebenta un monte para construir enerxía limpa, pero que o monte foi totalmente reventado, totalmente reventado. Cal é o problema? O problema é que se ve o estudio de impacto ambiental antes e vese logo antes da construción, e vese logo cando os aeroxeradores están montados, esas praderas verdes con muiños ali encima, con aeroxeradores ali encima. Pero non se ve todo ese destrozo que hai polo medio na construción do polígono, donde hai que facer verdadeiras autoestradas para chegar cas máquinas ao pico do monte, ao coto. E vemos como os cotos que estaban en pico acaban laminados a base de dinamitacións que fomos quen de gravar e que están por aí colgadas nas redes sociais. Entón, esas afeccións, por exemplo, temporais que nos sinalan nos estudios de impacto ambiental, porque as consideran temporais, porque son solo necesarias para instalar as máquinas que van a instalar os aeroxeradores, se convirten en afeccións totalmente permanentes, grazas, totalmente permanentes, porque laminan o monte, dinamitan o monte, e donde algo que parecía temporal, unha afección temporal, queda desaparecida no horizonte. Entón, claro, que falar aquí? Pois da seguridade xurídica. Podedesme contestar os tres. Eu non atopo a seguridade xurídica por ningún lado. É un concepto que temo, porque cando oio falar de seguridade xurídica, oio atacar ao Tribunal Superior de Xustiza, e cando oio falar de seguridade xurídica, o que se me ven á mente é a seguridade xurídica das empresas promotoras que cunha lei anterior promoven aeroxeradores, a instalación de aeroxeradores de máis de 200 metros a 500 metros escasos das casas. Para aí sí que hai seguridade xurídica. A seguridade xurídica da veciñanza xa é distinta. Dos que teñen casas a menos de 600 metros, a 500 metros escasos, para aí non hai seguridade xurídica. Cando existe unha norma posterior a esa promoción donde se di que efectivamente hai uns danos para esas persoas polo feito de pasar a vivir a 500 metros dun aeroxerador de 200 metros e a lei anterior estaba posta para aeroxeradores de moita menos altura. Entón, a seguridade xurídica, pois non sei se podedes dicir algo sobre ela con respecto a isto, con respecto ao que decides, por exemplo, agora da tributación, porque claro, se un promotor eólico mete agora un proxecto prevendo que só vai a pagar por aeroxerador, pero agora lle queremos meter unha nova tributación para que pague por megavatio, vai a alegar o mesmo. Seguridade xurídica de que cando presentou o proxecto non tiña que facer ese pago, esa tributación de esa maneira. E entón estamos sempre no mesmo. Vaise regulando, pero a posteriori. E, polo tanto, nada queda afectado. Nada máis. Moitas grazas. Bueno, a ver, eu creo que é bastante fundamental garantir precisamente esa restauración ambiental, non? É dicir, que unha das ventaxas que pode ter un sistema renovable con respecto a outras tecnoloxías que teñamos, non? Que, imagínate, unha tecnoloxía de xeración eléctrica con carbón ou con gas, é que ao final temos uns danos
irrecuperables, no sentido de que ti tes unhas emisións que quedan na atmósfera, causas danos, é dicir, tes unhas irreversibilidades. Eu penso que no ámbito renovable unha cousa que debe exixirse a regulación é que precisamente unha das ventaxas que podemos ter, e que sexan elementos que cando teñamos tecnoloxías mellores ou necesidades menores, porque, bueno, pues temos moita máis eficiencia enerxética ou temos outras tecnoloxías que non sabemos hoxe que van a existir, pero que imaginémonos que nos permiten non ter eólicos ou placas solares, que sexa ese territorio restaurable e que non haxa unha perda. Eu penso que iso é algo que é unha grande ventaxa destas tecnoloxías e que hai que exixir, e que se realmente acabas volando todo e porque non hai unha regulación axeitada, pois realmente temos un problema. Quizáis antes quedoume sin contestar unha das preguntas que facía anterior e despois dou paso a isto, que ten que ver un pouco coa capacidade redistributiva galega. Claro, nós o que temos son, o sistema fiscal non está nas nosas mans, é dicir, é un sistema, temos os impostos propios, que estos sí están nas nosas mans, pero son impostos menores, como estes cánones e algunha outra cousa, e realmente son impostos, ademais, que tributos que teñen pouca capacidade recaudatoria, que quixeron. Sempre que o Estado non regule Claro, sempre que haxa, pero, bueno, no ámbito ambiental, xeralmente hai bastante actuación autonómica pola ausencia de actuación estatal, Claro, pero son impostos que xa a propia administración autonómica fai moitas veces mal, pouco recaudatorios, que afectan a uns poucos contribuintes para non xerar... Entón, por aí pouco podemos tirar, Eu penso que, claro, onde máis podemos xogar é con impostos parcialmente cedidos, onde si poidamos facer, ao mellor, algún tipo destas compensacións. Nos, por exemplo, no libro branco estábamos pensando estas compensacións artellalas, pode ser con cheque directo ou pode ser con deduccións no IRPF, por exemplo, e aí, no caso galego, temos capacidade normativa, Claro, de onde veñen os recursos? Habería que velo, Porque se despois queremos reducir outros impostos autonómicos nos que temos capacidade normativa para atraer actividade económica, como algúns destes gobernos autonómicos do mesmo partido que temos aquí le van facendo anos, pois aí temos un problema de falta de recursos. Tamén temos outra alternativa de realizar estas compensacións que corrisga, con estes sistemas de compensación que podemos axustar precisamente para dar maiores recursos a esa xente que se ve moi afectada. Podemos utilizar o ingreso mínimo vital, podemos utilizar risga para axustalos e ter en conta esos sobrecustos. Pero claro, a cuestión é de onde veñen estes recursos. Esa outra cousa. Seguramente o papel nestes impostos enerxéticos nunha comunidade autónoma de réxime común como a galega teña que estar máis no ámbito do goberno central, aínda que sexa dando eses recursos para que nós despois podamos introducir as nosas deduccións autonómicas ou podamos axustar os nosos cheques verdes ou o noso risca. Algo podemos facer, temos capacidade tamén recaudatoria en algúns impostos. Si, claro, que tampouco ten sentido desmontar toda a nosa capacidade recaudatoria porque ideolóxicamente somos de baixar impostos e despois reclamar pasta para estas cousas. Creo que non ten moito sentido. Eu, con respecto á seguridade xurídica, e paso a Xosé Antón, porque tendo aquí na mesa un abogado, creo que é quen ten máis que falar e non un economista. Pero, tendo en conta o que comentaba Patricia, un pouco o histórico do desenvolvemento eólico en Galicia, seguridade xurídica ten que ser seguridade xurídica para todos os agentes implicados, e que eu solamente a podo entender así. Digo xa pensando en primeiro lugar para os inversores. Recordo agora que un inversor catarí denunciou a norma vixente en Galicia ante o Tribunal Europeo por inseguridade xurídica, por andar cambiando as reglas de xogo. Primeiro era así e despois era así. Claro, un inversor non quere eso. Eu, como inversora, na actividade que sexa, se decido investir aquí o meu capital é porque quero ter garantido un retorno. E para iso necesito ter unha norma que me respalde, que me sustente. Ese é un axente, pero
todos os axentes teñen que pesar por igual, non? Porque todos temos moi claros agora, a estas alturas da película, que un aeroxerador ou unha placa solar non se vai a sentar en un lugar se non hai unha garantía técnica de que vai a funcionar e vou a ter unha explotación económico-industrial que me vai a dar un resultado. Entonces, bueno, non sei se a forma máis aceitada é chamala esa conferencia de consenso ou é o modelo danés, pero que sí, desde a norma, desde a política enerxética, hai que entendela así, eu entendería que sí, porque é a única forma de minorar impactos que non queremos e de que poidamos ganar todos. E deixo a palabra ao experto, en norma. No, pero vamos, neste caso teño dúas palabras pedidas e se me dá tempo logo fago 30 segundos un comentario, pero hai aquí xa tendes o micro, vale, perfecto, que estaba preocupado polo micro, non? Ana, nos contas entón. Nos queda moi pouquiño tempo para rematar. Eu quería agradecer sei que despois vai falar Rebeca, pero quería agradecer aos poñentes, os dous, creo que as súas magníficas exposicións, creo que saíron cuestións moi interesantes. Para min, personalmente, non sei se para o público en xeral, me resultou especialmente interesante que a partir de dúas visións que, desde o punto de vista desde o punto de vista do que a economía, as disciplinas da economía, temos un economista ambiental, unha economista ecolóxica, pero eu creo que ao final as conclusións veñen sendo moi parecidas e as solucións prácticas que se plantexan son moi similares. Por exemplo, o tema, estamos falando de dúas cuestións moi relevantes dentro do que é o mix de políticas ambientais, de políticas enerxéticas, o que é a fiscalidade e o que é a normativa, non? E que ambas as dúas son, digamos, instrumentos que creo que desde calquera perspectiva estamos de acordo en defender, non? A norma ten a problemática que estamos dicindo de que vai detrás da evolución da tecnoloxía, ten ese problema de adaptarse mal e a fiscalidade ten a ventaxa de que quizáis consigue avances un pouco máis rápidos, non? Pero tamén ten ese problema do deseño, non? Como cuantificamos o imposto, a donde somos capaces de chegar, etc. E, por último, creo que tamén outro instrumento mencionou Díaz Fierros, e creo que é básico, e tamén o mencionou Rosa, que é o consenso, o instrumento do consenso para precisamente conseguir solucións un pouco máis aceptadas, incluída a fiscalidade, que normalmente ten esa oposición tan frontal por parte de todas as partes, non? Utilizando este mix de instrumentos hai que ir cara a solucións, que é difícil, o acabades de decir, é moi difícil. Que non hai que facer nada? Non, algo teremos que facer. Eu, máis que nada, era rematar dicindo isto, tiña un par de preguntas, pero como temos tan pouco tempo, voulle deixar a palabra a Rebeca. Grazas, Ana. Eu tamén intentarei ser bastante rápida, non? E non sei se contestaremos agora ou ao longo destes 2 días, non? Pero lamento que se marchara o profesor Díaz Fierros porque eu creo que sacou unha cuestión que é tremendamente importante, dúas, tanto a cuestión da biodiversidade como a cuestión social. Precisamente, fixéronse, como xa comentou, eu non estaba a primeira da mañá cando se fixo a presentación, pero algo que comentou tanto a presidenta do Consello como Teresa Nieto, é que esta cuestión nos preocupa moito a cuestión da transición enerxética, a cuestión enerxética en xeral, pero tamén o papel que a sociedade está xogando ou deixando de xogar en todo isto, non? Por iso, as mesas son a cuestión socioeconómica, a cuestión socioambiental e a cuestión tamén patrimonial, non? Entón, este aspecto é tremendamente importante. Ben, como tamén comentou antes Rosa Regueiro, evidentemente todos temos claro que ten que haber unha transición enerxética e todos temos claro que son importantes as enerxías renovables. A cuestión son as que plantexou antes Xoán Antón, como facemos isto
E despois, evidentemente, como vai a impactar ao territorio, á sociedade, que tipo de solución se van a adoptar, etc. Por iso, para nós, a cuestión social é tremendamente importante e eu creo que na intervención de Patricia queda de manifesto que é a gran ausente, non? En todo este debate. Si pensamos no territorio onde se están implantando, onde se teñe que implantar estas enerxías renovables ou onde se produce esa transición enerxética, estamos falando dunha paisaxe que ten elementos naturais e que ten elementos culturais. Polo tanto, como tamén comentou antes Xosé Antón, estamos facendo unha implantación destas enerxías renovables cunha lei que é totalmente anterior, cun modelo de eólicos que mudou con respecto á primeira fase, algo que tamén comentamos no informe de as afeccións de enerxía eólica ao patrimonio cultural e natural de Galicia, así como a ausencia da evaluación ambiental, que é algo que nos pide Europa. Ben, tendo en conta, e é unha pregunta moi rápida, que probablemente eu faga ao longo de todas as mesas, a ver se conseguimos chegar a unha comprensión, polo menos, non? Tendo en conta que nos formamos parte de Europa, efectivamente este domingo van a ser as eleccións, no ano 2014 o Consello de Europa aproba e fai un documento con respecto á gobernanza participativa que afecta a moitos patrimonios, entre eles o patrimonio cultural. A pregunta é simple: por que seguimos sin contar con a sociedade na toma de decisións de cousas que son tan importantes para a sociedade? Temos medo, seguimos actuando de maneira paternalista e consideramos que non teñen que formar parte da toma de decisións. Cal é o problema? Ou cal considerades que é o problema? Bueno, eu tomando as palabras que dixo antes o profesor Xavier Lavandeira, non? De que desde a academia estamos alzando a voz constantemente e modestamente co que facemos cada quen para que isto se visibilice, non? Eu creo que é un problema do modelo ou do sistema. Que isto é dicir moito e non dicir nada, pero é que para min non é nada lóxico, por non utilizar outro adxetivo calificativo, deixar a parte fundamental da sociedade aparte. A ver se me explico. Quero dicir, se levamos a cabo calquera actuación económica ou industrial, a que sexa, sabemos que ten que haber unha empresa que ten que facer. É que eso a todo mundo lle cabe na cabeza. Pero é que temos que ter presente o territorio onde se vai a levar a cabo. Porque ese territorio vai a sofrer un impacto, vai a sofrer un cambio, pode salir beneficiado ou perxudicado, e temos que entender como, porque se non se fai, podemos encontrar, pois como pasou en moitos casos que aquí conocemos, que ao final, en vez de ganar todos, perdamos todos. O veíamos antes na exposición, non? Que falamos de economía, a economía está despois rodeada pola sociedade, despois rodeada pola biosfera ou polo entorno. Non é ao revés. E isto está estudiado polo profesor Naredo, Martínez Aliere e moitos outros e outras desde hai moitos anos. Entón, se estamos falando dun problema dunha actuación que beneficia a sociedade, non é lógico que a sociedade sexa excluída. É que ten que estar aí, ten que estar no epicentro. Pero ten que estar a sociedade representada con todos os axentes. Eu solamente o podo entender así. Obviamente, non van a ganar todos, pero o que non pode ser é que perdan sempre os mesmos. É dicir, a empresa ten que ganar, pero a sociedade non pode perder. E se estamos falando de transición ecolóxica ou de transición enerxética, se estamos falando de minorar as emisións, estamos falando de actuacións que a todos nos van a beneficiar, porque ao final todos somos cidadáns dun lugar chamado mundo. Eu o vexo así. Isto parece máis filosofía da vida que explicación de economía, pero detrás desto tamén hai economía. Unha empresa ten que ser consciente de onde desenvolve a súa actividade, con que recursos e sobre que entorno.
non? Entón, non podemos destrozar o que existe, privar determinadas actuacións. Estou ahora pensando, antes se falaba de eólica mariña, venme ahora a cabeza pois todo o debate que hai ahora mismo en Madrid, hai unha mesa de traballo onde está pois, a Federación de Cofradías de Pescadores de España, porque claro, a amenaza que se lle ven enfrente non é pequena. Entón, a ver, pensemos, no caso de España, potencia no sector primario, potencia pesqueira, trasladémoslo a Galicia, e de repente alteramos eso para poñer os xeradores. Eu tamén, pois vamos, traballar no campo enerxético tamén frenaría en seco. É dicir, creo que temos que pensar de unha forma conxunta e teñen que estar todos os colectivos e todos os xentes, é a única maneira. Por que non se fai? Non sei se é por premura, non sei se é por descoñecemento, non sei se é por presión dos lobbies. Antes se facía referencia aquí á importancia dos lobbies. Sí, os lobbies teñen un peso, pero que non se pode facer todo en función dos lobbies, senón os resultados siguen sendo os que vemos. E temos serios avances, serias advertencias de que ese non é o camiño. Pois xa non hai tempo para máis, porque, vamos, estaríamos debatindo sobre as cuestións tamén de seguridade xurídica, do modelo, sobre o modelo e como actúan as empresas. Eu creo que exactamente iguais as de capital galego que os fondos internacionais, e máis, as de capital galego son moito máis descaradas. É dicir, as cousas que me teñen dito a mí Norvento ou Grinalia non me dixo Capital Energy nunca, Quero dicir que, sí, quero dicir, a ver, aí hai unha cuestión clara que eu poño un exemplo nada máis, e con isto remato. Hai un concello aí de Chairego, como non sei se é Sermade ou é outro, non? Ese leva tendo eólicos desde o ano 2002 e perdeu un 60% de poboación. É dicir, o modelo de produción eólica polo de agora, este tipo de modelo de produción eólica tende a ser incompatible con outras actividades económicas e coa potenciación da demografía. Calquera promotor eólico destes dirá que, se é sincero, dirá que o que lle interesa é que marche a xente dali. É que marche a xente dali. E é o que se están dicindo moitas veces, é dicir, é que a actividade económica pode continuar, pero queda subordinada á actividade. Pensemos que hai un polígono industrial que, desde o punto de vista do dereito urbanístico, é unha zona industrial exclusivamente para facer esta actividade, e as complementarias, pero sempre subordinadas. Dice, bueno, pois eso, que hai que marchar. Antón, se me permites, eso entonces vai, ti o sabes, contra a propia filosofía da actual PAC, porque a PAC europea, que ahora mismo está en marcha, a Política Agraria Comunitaria, establece que hai que desenvolver enerxías renovables porque van a ser un factor que axude a fixar población e máis población nova no rural. Entonces, a ver, o A ou B. Sí, no, é que hai que ser autónomos enerxéticamente. Compre autonomía enerxética, pero tamén compre autonomía alimentaria, non? O sea, que... Isto dá para moito. Veña, porque senón... Bueno, non é moito retraso, 5 minutos.